Ola, boa tarde. Bueno, vamos a iniciar o pleno de hoxe. Dicir que estamos todos hasta a corporación, excepto Chelo, que non sei se se poderá conectar por internet. Bueno, pero, en calquera caso, o pleno vamos a inicialo xa. Nada, moi boa tarde a todas e a todos, e aos que nos poidan estar escoitando tamén, boa tarde para todos. E damos ao comezo ao pleno do mes de outubro. E Paula ten a palabra. Paula, grazas. Boa tarde, grazas, alcalde. Primeiro punto da orde do día, asunto 4924, Secretaría, aprobación da acta da sesión anterior, sesión ordinaria, celebrada o día 28 de setembro de 2021. Algo sobre a acta anterior? Se non hai nada que obxectar a acta, pois dámola por aprobada. Estamos de acordo? Pasamos ao seguinte punto. Gracias. Paula, seguimos. Punto número 2 da orde do día, asunto 4925, expediente 2903-2021, dar conta a resolucións concesións subvencións Plan Concellos 2021. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021, no que adóptase o seguinte ditame do que se dá lectura para o cumprimento do requisito ante a Deputación Provincial de Pontevedra. Neste punto da orde do día é para dar cumprimento ás bases reguladoras e convocatoria do Plan de Obras e Servizos Plan Concellos 2021 da Deputación Provincial de Pontevedra, dase conta con carácter previo a súa celebración a consideración do Pleno dos seguintes acordos da Xunta de Goberno da Deputación. Acordo 12.30638, adoptado na sesión de 30 de xullo de 2021, polo que se concede unha subvención ao Concello de Poio por importe de 180.888,50 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 1, investimentos, con destino ao financiamento de investimento e recuperación de entornos tradicionais, Camiño Casal, cun orzamento de 180.888,50 euros. Acordo 530370, adoptado na sesión de 4 de xuño de 2021, no que se concede unha subvención ao Concello de Poio por importe de 391.823,62 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 1, investimentos con destino ao financiamento do investimento de recuperación e integración do entorno na Rúa Lameiriña e Rúa Caneliña Raxó, cun orzamento de 391.823,62 euros. Acordo 3530.554, adoptado na sesión de 9 de xullo de 2021, polo que se concede unha subvención ao Concello de Poio por importe de 170.243,3 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 1, investimentos con destino ao financiamento do investimento e recuperación entornos tradicionais, primeira travesía Seara, con orzamento de 170.243,3 euros. Acordo 23.30165, adoptado na sesión de 9 de abril de 2021, polo que se concede, entre outras, unha subvención ao Concello de Poio por importe de 1.259,44 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades para edición de material novo de promoción turística, guía do patrimonio natural de Poio, cun orzamento de 3.630 euros. Acordo 530082, adoptado na sesión de 18 de marzo de 2021, modificado por Acordo 3330751 de 3 de setembro de 2021, no que se aproba o desagravamento sin alterar a finalidade na contía, polo que se concede unha subvención ao Concello de Poio por importe de 27.792,40 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades para o financiamento da actuación 33ª Festa da Meixa, cun orzamento de 72.292,66 euros. Acordo 530082, adoptado na sesión de 18 de marzo de 2021, modificado polo Acordo 3430.752 de 3 de setembro de 2021, onde se aproba o desagregamento sen alterar a finalidade na contía, polo que se concede unha subvención ao Concello de Poio polo importe de 27.792,40 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades para o financiamento da actuación Festa do Mar, cun orzamento de 152.417,65 euros.
Acordo 2330165 adoptado na sesión de 9 de abril de 2021 polo que se concede, entre outras, unha subvención ao Concello de Poio por un importe de 1.815 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades para o primeiro circuito de carreras virtuais Poio Móvese cun orzamento de 1.815 euros. Acordo 2330165 adoptado na sesión de 9 de abril de 2021 polo que se concede, entre outras, unha subvención ao Concello de Poio por importe de 4.235 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades para a travesía a nado Tripla Coroa Illa Atlántica cun orzamento de 4.235 euros. Acordo 2330165 adoptado na sesión de 9 de abril de 2021 polo que se concede, entre outras, unha subvención ao Concello de Poio por importe de 5.625 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades para a Semana de Memoria cun orzamento de 5.625. Acordo 3029865 adoptado na sesión de 5 de febreiro de 2021 polo que se concede unha subvención ao Concello de Poio por importe de 235.262,16 euros no marco do Plan Concellos 2021, liña 3, emprego para a conservación e funcionamento de bens e servizos municipais para a contratación de 28 traballadores segundo anexo. A Comisión, por unanimidade, dá por realizado o trámite para ser elevado á consideración do Pleno. Grazas, alcalde. Sí. Dase conta deste primeiro punto, pasamos ao seguinte. Punto número 3 da orde do día, asunto 4926, expediente 2939-2021, dar conta da información de execución trimestral terceiro trimestre exercicio 2021. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021, no que se adopta ditame no que se dá conta que, unha vez cumprida pola interventora municipal o día 13 de outubro de 2021 a obriga trimestral de suministro de información das entidades locais ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas con relación aos datos referidos ao terceiro trimestre do exercicio 2021, en virtude das obrigas contempladas na orde do Ministerio de Facenda e Administracións Públicas 2082-2014 de 7 de novembro, pola que se modifica a previa orde de 2015-2012 de 1 de outubro, elévase o expediente ao Pleno para dar conta da información remitida. Non formulándose debate ningún, a Comisión dá por realizado o trámite para os efectos da súa elevación á consideración do Pleno. Grazas, alcalde. Gracias. Siguiente punto. Punto número 4 da orde do día, asunto 4927, expediente 2813-2021, dar conta do período medio de pago terceiro trimestre exercicio 2021. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021. Nesa sesión adóptase ditame no que se dá conta do decreto de alcaldía de 4 de outubro de 2021. O período medio de pago global ascende a 29,73 días, a ratio de operacións pagadas ascende a 21,42 días, o importe das operacións pagadas ascende a 466.614,20 euros, o ratio das operacións pendentes ascende a 48,2 días, o importe das operacións pendentes ascende a 665.783,70. Unha vez remitidos os datos, que se leven a cabo as actuacións oportunas para dar cumprimento á obriga de dar publicidade aos datos remitidos antes do 31 de outubro de 2021. A Comisión dase por enterada do trámite realizado para os efectos da súa elevación á consideración plenaria. Grazas, alcalde. Siguiente punto. Punto número 5 da orde do día, asunto 4928, expediente 2924-2021, modificación de crédito 44-2021, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Expediente no que consta memoria da alcaldía asinada con data 11 de outubro de 2021, na que se enumeran os distintos investimentos nos que se motiva a realización
do expediente de modificación orzamentaria, así como propostas das Concellerías Delegadas de Seguridade Cidadá e Vías e Obras e do Concelleiro Delegado de Facenda xustificativas do trámite do expediente e informe de reparo da intervención municipal da mesma data, xunto con proposta da Alcaldía de 11 de outubro de 2021. Dada a súa extensión, alcalde darase lectura extractada do contido do ditame. Ben. Non suscitándose debate, a Comisión en votación ordinaria por 4 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego do Grupo Mixto Avante Pollo e 4 abstencións do Partido Popular, dos membros presentes telemáticamente ditamina favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola Intervención Municipal con relación á modificación orzamentaria número 44/2021 con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 81 emitidas por un importe total de 44.026,29 euros que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Segundo, prestar a aprobación á modificación orzamentaria número 44/2021 mediante suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións por un importe total de 301.631,90 causándose baixa na relación de partidas polo mesmo importe que se indica no propio expediente. En terceiro lugar, someter o trámite de información pública á aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. E cuarto, unha vez aprobada definitivamente a modificación orzamentaria proposta, publicada no Boletín Oficial da Provincia tal como corresponde á aprobación definitiva, que se proceda á aprobación a maior brevidade posible mediante acordo da Xunta de Goberno Local das facturas que forman parte da relación número 81 obrantes no expediente por importe total de 44.026,29 euros. Unha vez o Pleno levante o informe de reparo emitido con relación ás mesmas, ao entender que coa modificación orzamentaria que se propón existe crédito suficiente e adecuado para proceder á súa aprobación. Alcalde, non sei se queréis que dé lectura a la relación concreta de partidas que causan alta e baja ou se va a explicar ya. Grazas. Bueno, vamos a abrir o turno de intervencións. Inicio o turno o Concelleiro de Facenda, Xulio Barreiro. Sí, boas tardes. Bueno, se trata dunha modificación de crédito mediante suplemento de crédito por 301.000 euros. A modificación se está destinada á realización de obras na cubierta do local de protección civil por importe de 23.900 euros, a creación ou a construción dun parque de calistenia por 23.897 euros, a reposición do césped do campo da Reiboa, que tiña unha consignación, me parece recordar, de 200.000 euros, pero que se quedaba corta e que hai que suplementalo con 93.000 euros máis, que é o que se aporta mediante esta modificación de crédito, e ademais, pois, 50.000 euros para un aparcamento destinados para a creación dun aparcamento en Combarro. A financiación faise a través de mediante a baixa de outras partidas de gastos que estaban previstas, concretamente unha partida que había de 200.000 euros para a creación dun parque infantil e, ademais, doutra partida, tamén se tira de outra partida de 300.000 euros que estaban previstas para a humanización da PO308 entre Abarca e Andurique e que, bueno, prevemos que non vai a poder utilizarse este ano. Ademais, hai unha relación de facturas que figuran no expediente de 44.000 euros que non carecían de crédito orzamentario e que se prevé tamén tirar dese crédito para poder pagalas. Pouco máis que dicirvos, é dicir que se propón a modificación a aprobación desta modificación de crédito
coa baixa das partidas de gasto que acabo de mencionar e pouco máis. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, pois basicamente o que acaba de explicar Xulio, trátase de unha modificación por suplemento de crédito co fin de poder realizar diversas actuacións, bueno, tanto en reparacións de edificios municipais como en instalacións deportivas, ou tamén esa previsión para o acondicionamento dunha parcela destinada a estacionamento en Combarro, e inclúyese tamén, como comentaba agora ao final, eses alrededor de 44.000 euros de facturas que non teñen a día de hoxe consignado orzamento, pois tamén con cargo a esta modificación de crédito, pois proceder a aboar esas facturas que estaban pendentes. Nada máis. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, bueno, creo que está sobradamente explicado. O único, bueno, pues justificar as baixas. Se trata dun parque infantil que habíamos falado e habíamos comprometido de facer un parque infantil grande para dar un servicio pois, para todas as cidades e demais, facer un complexo máis equipado. Acordamos metelo no plan concellos do próximo ano, co cual vai a quedar coberto igualmente, e polo tema da humanización da PO308, tendo en conta que o proxecto da PO308 se retrasa, pois non temos que abordar, non temos a necesidade de abordar estas melloras, que se trata de, bueno, pois aproveitando as obras, completar os servizos de saneamento e abastecemento, pero como se ten que coordinar precisamente coa obra que está pendente da Xunta de Galicia na PO308, pois, vendo que este ano non se vai a executar, pois decidimos utilizalo. Gracias, Gregorio. Partido Popular, portavoz. Sí, vamos a ver, esta modificación de crédito pues trae varios puntos donde nos estamos de acuerdo con esas situacións, como pode ser o caso do Parque de Lourido, a actuación no tellado de Protección Civil, en este caso o terreo de xogo da Reiboa, e tamén ven, en este caso, pois o acondicionamento do estacionamento de Combarro. Nos aquí sí que queremos abrir un paréntesis, inda que estamos falando desta modificación de crédito, o que sí queremos deixar claro é que nos a día de hoxe pois non temos pois ningún tipo de información en que vai a consistir este proxecto. Logo nos o que estamos votando hoxe é a favor desta modificación para ter unha partida presupuestaria, porque entendemos que sin cartos ao final pois non se pode facer ningún tipo de actuación. E entendemos que é algo que nos demandamos, incluso que creemos que esas 200 plazas que se anunciaron entendemos que son insuficientes no momento que se faga esa senda na PO308, pero sí o que queremos é que quede claro é que non é un voto a favor deste proxecto, sobre todo porque descoñecemos que vai a ser, onde van a estar ubicadas e demais. Logo, nos aquí o que estamos facendo é queremos que quede moi claro, votar a favor de que haya esta partida, de que o equipo de goberno pois teña unha capacidade económica para poder negociar e para poder traballar, pero sí o que nos gustaría é que de alguna maneira se explicase claramente que é o que se pretende facer, onde se vai a facer, que se consensúe con veciños e como mínimo cos colectivos, pero sobre todo que exista unha transparencia e unha participación. De todos os puntos, o único que sí realmente que está no medio, pero que non podemos separar, donde nós non estamos de acordo é en moitos deses listados, desas facturas que se presentan e que van no medio deste punto, pero bueno, como voto é para a modificación total de todos os puntos, pero sí que mostrar xa o noso rechazo a varias das facturas que aparecen nese listado donde nós non estamos de acordo, pero bueno, que están dentro de todo un expediente en conxunto que realmente o que estamos votando é o conxunto do expediente. E polo demais, estamos de acordo en todas as actuacións e esperamos que beneficie o máximo posible a calidade de vida, tanto de, neste caso, pois como de clubes, rapaces e ao final o conxunto dos veciños de Poio. Gracias. Bueno, entendo que hai postura unánime da corporación. Se os portavoces consideran, se non, pasaríamos ao seguinte punto. Se é necesaria a votación,
pero entendo que hai un acordo unánime, e así se recolle, polo tanto pasamos ao seguinte punto, Paula. Gracias. Punto número 6 da orde do día, asunto 4929, expediente 2926-2021, modificación de crédito 45-2021, crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión realizada con data 20 de outubro de 2021, no que consta a memoria da alcaldía asinada con data 11 de outubro de 2021, no que se enumeran os distintos investimentos nos que se motiva a realización da modificación orzamentaria, así como propostas das Concellerías de Seguridade Cidadá e Facenda xustificativas da tramitación do expediente, informe de reparo da intervención municipal da mesma data e proposta da alcaldía de 11 de outubro de 2021. En función da súa extensión, darase, alcalde, lectura extratada ao contido do ditame adoptado. Ben. A comisión, en votación ordinaria, por 4 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego do Grupo Mixto Avante Poio e 4 abstencións do Partido Popular, dos membros presentes telemáticamente, ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola intervención municipal con relación á modificación orzamentaria número 45 do 2021, con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 94, emitidas por importe total de 43.694,45 euros que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións. Segundo, prestar aprobación á modificación orzamentaria número 45 do 2021 mediante crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións nos conceptos e contías que se sinalan por un importe total de 63.694,45 euros. Terceiro, someter ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria, tal como se establece na legislación aplicable. E cuarto, unha vez aprobada definitivamente a modificación orzamentaria proposta, publicada no Boletín Oficial da Provincia, tal como corresponde a aprobación definitiva, que se proceda á aprobación a maior brevidade posible mediante acordo da Xunta de Goberno Local das facturas que forman parte da relación número 94, grantes no expediente por importe total de 43.694,45, unha vez o Pleno levante o informe de reparo emitido con relación ás mesmas, ao entender que con modificación orzamentaria que se propón existe crédito suficiente e adecuado para proceder a súa aprobación. Alcalde, salvo que me indicáis lo contrario, no doy lectura a la relación de partidas en las que se causa alta y baja, por si se explica después por parte del concejal de área. Nada, pasamos ao debate, sí. Abrimos o turno de intervencións. Xulio Barreiro, Concello de Facenda. Sí, se trata de outra modificación de crédito, en este caso na modalidade de crédito extraordinario. Se trata dunha modificación de 63.694 euros, que tamén se financia con baixas en outras partidas, concretamente 20.000 euros da obra que citábamos antes da humanización da PO 308 entre Abarca e Andurique, que estaba prevista e que, como explicou Gregorio anteriormente, pois como non hai previsión de executada dentro deste ano e, polo tanto, pois tiramos dese crédito que nos vai a sobrar. E despois para a aprobación de facturas que carecen de crédito por un importe de 46.694 euros, e o destino que se lle vai a dar a esta modificación estaba coa financiación 43.694 euros son para financiar con cargo esta modificación de crédito con cargo a partida sobrante das axudas para o COVID que se había destinado este ano para axudas a empresas, e o destino que se lle vai dar a modificación de crédito son 20.000 euros para investimentos en mobiliario de parques
e 43.694 euros para o pago de facturas que carecen de crédito. Gracias, Xulio. Abrimos o turno de intervención. Silvia Díaz. Sí, pois igual que antes, pouco máis que engadir ao que se acaba de explicar. Eses 20.000 euros van relacionados co asunto que acabamos de tratar no punto anterior. Sería o necesario traslado do parque infantil vinculado coa parcela para aparcamento de Combarro, e os 43.600 restantes pois son 3 facturas que estaban pendentes de actuación xa realizadas, e con esta dotación de crédito extraordinario pois igual se pode dotar a xa aboar estas facturas, e pouco máis. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención. Gregorio. Sí, bueno, creo que xa está suficientemente explicado. Gracias. Partido Popular, o portavoz. Sí, nós aquí vamos a votar en contra, sobre todo porque entendemos que vamos a facer o pago dunha factura que ten tanto un informe técnico como un informe da propia interventora, unha factura que xa pasou polo Concello 2 veces, primeiro por un importe preto dos 50.000 euros, donde hai un informe técnico do enxeñeiro donde decía que o que se estaba cobrando por esta actuación pois non viña a corresponder coa realidade. Hai un segundo informe unha vez que se fai unha reducción desta factura, pero ven a decir nunha parte deste informe que o tempo de traballo que non foi cuantificado nin controlado no seu día a descoñecerse da realización dos mesmos traballos. Despois temos un informe de intervención que nos entendemos que é bastante demoledor, donde fala, en este caso, de que non existe unha aprobación nin de realización do gasto, que se incumpliron todos os procedementos de contratación, que se superaba o límite permitido para a contratación mediante obra de contrato menor. Logo, creemos que, en este caso, pois non vai a ter o noso apoio, porque, de alguna maneira, nos entendemos que este tipo de actuacións se deben de eliminar do día a día do Concello. Nos vimos sempre, en este caso, pois falando deste tipo de actuacións, deste tipo de contratacións, por eso mantemos este voto. Nos sorprende moito, por exemplo, no caso de Avante Pollo, que cando era na campaña electoral pois decía que de alguna maneira que iba a exercer un control sobre este tipo de gastos sin ningún tipo de control e que con informes desfavorables, e resulta que pois parece que hoxe pois van a aprobar unha factura donde o que nos veñen a decir os técnicos é que casi o que vamos a pagar pois creo que é en exceso do que realmente se fixo. Logo, nos desde aquí incluso tamén anunciamos no seu día, porque moitas destas facturas van a ser, en este caso, pois pagadas coa partida de sobrante das axudas tamén do tema do COVID. Dixemos que, en este caso, que era bo que este tipo de cantidades que fosen a parar donde se tiña pensado o seu destino, que eran as familias necesitadas, negocios, autónomos e demais, e ao final creo que o que estamos facendo é pois quitando, pois abrimos comillas, marróns que tiña neste caso pois o tripartito no caixón. Nos o que temos claro que non vamos a ser cómplices destas actuacións, xa sabemos que seguramente seremos criticados e insultados e demais, pero non temos ningún tipo de problema. O que sí temos claro é que o que non vamos a facer é engañar os veciños pois con este tipo de actuacións, pero que sí é que lle pedimos, en este caso, o equipo de goberno, é que non é normal que estemos facendo traballos incumplindo todo tipo de procesos de contratación con informes desfavorables dos técnicos e da que despois se intentan facer informes para poder solucionar os problemas, pero que ao final, se entramos no que é o contido dos informes, realmente o que estamos facendo é bastante grave. Logo, nós vamos a votar en contra desta modificación, sobre todo vendo os informes que están incorporados en este expediente. Gracias. Vamos a abrir o segundo turno de intervención. Sí, Sí.
Bueno, eu simplemente aclarar dúas cuestións basicamente, ou tres. Unha, a factura da que falan efectivamente foi intervida polos servicios técnicos e contrastado de que o importe que se reflexaba nela, pois que concretamente o peche que se pode ver nas pistas polideportivas que están na seca, que non era de todo real, pois se lle pideu á empresa pois que se atuvera aos traballos feitos ali. Ese informe está aí, o conocemos todos, e intervención. Efectivamente, foi unha actuación que se fixo digamos que sin crédito e sin contratación, porque é unha zona moi utilizada por rapaces que tiña a valla que estaba en aquel momento uns problemas bastante importantes de seguridade e que había que facer unha actuación rápida polos problemas que podíanos xenerar cos usuarios desa pista. En canto ao uso que se fai da partida que había de axudas para o COVID, nunca a pretensión foi, polo menos así, nas bases que se había aprobado, era destinada a familias necesitadas, sino que era para autónomos, empresas e comercios que, cumplindo determinados requisitos, entre os que a facturación entre o ano 2019 e 2020 se rebaixaron un 30%, pois que puderan ter algún tipo de axuda do Concello. As empresas que solicitaron foron do orden de 50, salvo dúas que non cumplían os requisitos, se lle vai a dar axuda a todos, porque o expediente ainda non está rematado na totalidade. Dado a prolongación que tuvo no tempo este expediente, é imposible facer outra convocatoria dentro deste ano para poder repartir eses cartos, e o único que conseguiríamos sería que de non utilizar esos fondos que quedarían nos remanentes sin uso. Non é a pretensión do equipo de goberno. A nosa pretensión sempre é facer unha execución do orzamento o máis alta posible e normalmente se liquidan os orzamentos un nivel de execución do 90 e tantos %, pero é porque precisamente se fan este tipo de modificacións daqueles fondos que non se van poder utilizar polas cuestións que sexan, pois facer a modificación correspondente para darlle un uso dentro dese ano. Xa rematei. Gracias. Segundo turno de intervención, Silvia. Sí, no, empezando polo final, o asunto da partida que estaba consignada para as axudas pola rebaixa da facturación durante as restriccións da pandemia. Inicialmente, cando se calculou, pensábamos que o importe que se consignaba nesa partida que non iba a ser suficiente. De feito, se vedes nas bases das axudas, era proporcional, é dicir, se marcaba un importe máximo, pero sempre sería proporcional ao descenso da facturación que se presentara. Cando se pecharon os prazos, pois efectivamente comprobouse que había crédito máis que suficiente para darlle o máximo da axuda a todos aqueles que o solicitaron, e ese importe restante, efectivamente, agora, a 2 meses de fin do exercicio, pois xa prácticamente non pode ter outro destino, non hai tempo material para facer outra modificación de crédito e buscar outro destino para eses, non lembro agora de cabeza, pero creo que son uns 40.000 euros, me parece, de sobrante unha vez que se respondeu e se lle concederon as axudas. Despois, ao respecto das facturas pendentes que hai para aboar, trátase dunhas actuacións que se fixeron efectivamente nas instalacións deportivas da seca, bueno, nas pistas deportivas da Reiboa, do Peche, que levan intervidas dende o mes de agosto,
porque se apreciou pois que os importes podían non axustarse aos traballos que ali se realizaron. Solicitouse informe técnico de comprobación de que se correspondera, pedíronse eses informes técnicos, revisáronse as facturas, calculáronse de novos importes e unha vez xa cos informes técnicos e con eses importes revisados, pois enténdese que estes terceiros pois teñen que cobrar estas facturas, bueno, pois porque realizaron os traballos, tiveron os custes dos materiais e xa leva bastantes meses pendente de aboar a factura, por eso agora se trae con este expediente de crédito extraordinario. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Partido Socialista, Gregorio. Sí, bueno, precisamente o que vostedes critican é o que está ben feito, que precisamente cando vemos que unha actuación é facturada por un importe que nos chama a atención, se pide precisamente que un técnico tutele e comprobe esos prezos. O que fai o técnico, a petición nosa, é facer unha valoración dos traballos e aminora a factura nunha cantidade. Ele estima, o técnico, que o valor desa actuación é a que se lle vai abonar. E se abona non pola factura que presentan, sino que se abona pola valoración que fan os nosos técnicos. Eso precisamente demostra que hai un seguimento e que se fai precisamente unha tutela e un control daqueles traballos e daquelas facturas que se pagan. Se se hubiera pagado a factura tal cual hubiera entrado, vostede votaría a favor, non diría absolutamente nada e non tería o argumento do informe para decir o que está dicindo. Precisamente o informe o que garantiza que hai un control e garantiza que precisamente esos importes que considerábamos elevados se aminoran na cantidade que o técnico determina en función dunha valoración obxectiva. Polo tanto, a parte que vostede precisamente critica, creo que algo positivo e que demostra que efectivamente hai un control sobre o gasto neste Concello. E o demais eu creo que está sobradamente explicado, non hai moito máis que decir. Gracias, Gregorio. Eu non sei se o señor Gregorio que pretende ou reírse da corporación ou dos veciños de Pollo. Que vostede me diga que pagar agora a primeira factura era 49.265 euros e agora a segunda é 43.000 e pico euros. E vostede nos ven a decir que o que hai que facer é o que fixeron vostedes. Cando o informe que está emitindo a interventora é pola última factura. Logo, que nos quere decir vostede? Que o que hai que facer é incumplir todas as condicións, non facer ningún tipo, en este caso, nin de tipo de contratación mediante contrato de hora menor ni nada, e o que hai que facer é facer este tipo de actuacións, nin tan siquiera pedir presuposto, eso sabrán vostedes se o fixeron ou non. Logo, eso cree vostede que é o modelo a seguir a hora de contratar. Mire, eu creo que ao final vostede, de alguma maneira, aquí con esta factura está tragando sapos. Non sei se vostede foi quen contratou esta obra ou non. Pero por moito que intento ahora disimular públicamente e intentar dar aquí e darlle as voltas que lle dá a gana e decirnos que hai que facer o que se ten que facer, home, cando hai un informe técnico que nos chega a decir que non é capaz de cuantificar as horas que se levaron neste traballo e que vostede nos diga que isto é o que hai que facer, eu creo que en algo ou nos está intentando vender algo que é moi difícil de comprar ou realmente vostede mesmo, ainda que non nos vai a reconocer, sabe que aquí o que se fixo non está nada ben. Logo, o informe de intervención é claro. Vostedes incumpliron todos os procesos contractuales. Todos. Non se fixo nada ben. Porque xa polo importe, di vostede, non, que se aminoraron 5.000 euros da factura. Sí, pero que o que antes era casi 50.000 euros, ahora son 43.000 e pico. Seguimos incumplindo todos os procesos, porque nos, como vostede sabe, existen unhas cantidades que vostedes poden facer libremente, pero unha vez que se exceden, ou isto fan un tipo de contrato menor ou fan un pequeno concurso, ou senón non se pode facer. Logo, non nos veña a decir que o que fixeron vostedes é exemplar, porque, ao final, eu creo que roza o ridículo o que se está dicindo. E máis, que creo que debe ser a primeira vez que un técnico no noso Concello chega a facer un informe dicindo que é incapaz de cuantificar a mitad dos datos que trae esta factura.
Pero bueno, parece que vostedes queren seguir por este camiño, nos queren vender e decir que o que hai que facer é o que fixeron. Creo que os técnicos están para algo. En este caso, tanto o que di, en este caso, o enxeñeiro que fai este informe, como o que di a interventora, o que veñen a decir é que vostedes fixeron moi malas cousas. Nós o temos claro, non vamos a ser cómplices, en este caso, deste tipo de actuacións. E por eso vamos a votar en contra. Decía despois tamén Silvia que creía que sobraban 40.000 euros. No, todo o contrario. De 150.000 euros, solo vamos a, en este caso, a subvencionar 43.000 euros. Algo sorprendente. Mentras os negocios, empresas de apoio, familias de apoio, decía antes o concelleiro de Facenda que estas axudas non eran para familias. Eu, cando falo de familias, entendo que un propietario dunha empresa que en apuros, estou falando de que é unha familia que está pasando apuros. Lo que sucede, resulta sorprendente que haya 300 empresas que soliciten subvención á Xunta por importe casi de 700.000 euros e resulta que cando convoca o Concello de Apoio de 150.000 solo se vayan a entregar 43.000. Quere decir que de cada 10 euros, 7 van a ser para pagar facturas do Concello e os 3 restantes van a ser para axudar as empresas do noso Concello. Logo, creo que se de 150.000 euros vostedes solo son capaces de repartir 43.000, creo que algo fixeron mal ou que algo non fixeron ben. Moitas gracias. Rematado este segundo turno de intervencións, ten 2 minutos o ponente da proposta, que é Xulio Barreiro. Sí, vamos a ver se son concreto e rápido. Vamos a ver, na factura se valoraron os materiais que se utilizaron nel e as horas, claro, que se foron capaces, o que dice o informe técnico é que non se contrastaron esas obras, pero que se son capaces de valorar, efectivamente, as obras teñen un precio, esas obras estaban desglosadas na factura e, polo tanto, se sabe que esas obras correspondían a 3 obreros durante aproximadamente un mes, 20 días de traballo. Hai que darse conta de que eso son 1.000 metros cuadrados de valla que están colocados ali e que hubo que retirar a que estaba anteriormente, ademais da reparación. Tamén na factura vai especificado que son os materiais que se utilizaron, aparte do ferro, pois a pintura e o pintado de todo eso. E todo eso foi fiscalizado polo técnico municipal que efectivamente el non comprobou que estuveran facendo aquelas horas, pero que se poden cuantificar as obras, eso é fácil de facer. E despois, en canto ás axudas, vamos a ver, o Concello de Pollo anunciou por activa e por pasiva e en todos os medios e incluso se fixeron chamadas a determinados colectivos para que superante que esas axudas estaban aí e que solicitaron. As solicitaron 50 non sei que de empresas e salvo 2 que era imposible que cumpliran, os demais dicir, oye, se lle reiterou incluso hasta en 3 ocasións que presentaran determinada documentación de que faltaba, porque se lle quixo dar a axuda a todos. E non se prorrateou ningún tipo de axuda en función do que comentaba antes Silvia da disminución dos ingresos, senón que se lle dou a axuda máxima a todos. Non é que nós non queiramos repartirlas, nin que non poidamos repartirlas. É que non as solicitaron, é moi difícil. O que podemos facer, o que está propondo usted, é que a repartamos a voleo como se fora unha rifa. Non, eso non corresponde. Hai unhas bases e non nos temos que ater a esas bases. Se queremos facelo de outra maneira, teríamos que repartir máis cartos, teríamos que aprobar unhas bases novas, publicalas e volver a abrir un plazo para a presentación da solicitud das axudas. E non hai tempo para eso. Sinto haberme excedido no tempo. Vai rematando. Xa rematei. Gracias. Procedemos a, unha vez rematados os turnos de intervención, a votación. Realizamos votación nominal, entendo, alcalde. Votación nominal, porque entendo que bueno, non acordo unánime, por suposto. Grazas, alcalde. Agis Gómez Gregorio Luis. A favor. Barreiro Lubián e Xulio. A favor. Besada Lores, María Consuelo no está, disculpad, ausente. Calas Moreira Margarida. A favor.
Cochón Castro Rocío. En contra. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. En contra. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. En contra. González López, Mariche. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. Favor. Moldes Martínez Ángel. En contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. En contra. Y Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. A favor. Alcalde, la votación refleja 8 votos a favor y 8 en contra, por lo que procede. Por lo que requiere unha segunda votación. De acuerdo. Repetimos la votación ao non haber maioría absoluta. De acuerdo, pues un momento, por favor. Agis Gómez Gregorio Luis. A favor. Barreiro Lubián. Xulio. A favor. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. En contra. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. En contra. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. En contra. González López Mariche. En contra. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Contra. Muiños Balea Cándido. En contra. Pereira Martínez Sergio. En contra. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. En contra. Y Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. A favor. Alcalde, la segunda votación refleja nuevamente un empate de 8 votos a favor y 8 votos en contra. Por lo tanto, unha vez celebradas as dúas votacións e havendo empate nas dúas, pois procede o voto de calidade da alcaldía, por lo tanto, a favor. gracias. Pues, queda aprobado. Queda aprobado o expediente. Gracias, Paula. Continuamos. Gracias, alcalde. Punto número 7 da orde do día, asunto 4930, expediente 805-2017, quinta prórroga, contrato de abastecemento de auga potable, mantemento, rede de saneamento, rede de sumidoiro e depuración de augas residuais na modalidade de concesión administrativa. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021. Expediente no que consta informe do Servicio de Contratación de 23 de setembro de 2021, informe da interventora municipal da mesma data e proposta da Alcaldía de 23 de setembro de 2021. Salvo indicación en noutro sentido, o alcalde darase lectura extratada ao ditame así adoptado. A comisión en votación ordinaria por 4 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Mixto Avante Pollo e 4 abstencións do Partido Popular, ditaminou favorablemente o asunto propoñendo pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación á quinta prórroga do contrato de xestión do Servicio Público de Abastecemento de Auga Potable, mantemento da rede de saneamento, rede de sumidoiro e depuración de augas residuais na modalidade de concesión administrativa polo prazo dun ano e efectos dende o 1 de xaneiro de 2022.
condicionado a que se na súa vixencia se produce unha nova adxudicación á Sociedade Viagua S.A. deixe de realizar a prestación a favor da nova e tal e como indica o servicio de contratación no informe emitido e que consta no expediente. Segundo, de conformidade co informe da interventora municipal, asumir o compromiso de consignar crédito nas aplicacións 160-22799 e 161-22799 do orzamento do vindeiro exercicio 2022 para satisfacer o importe do contrato prorrogado nesa anualidade. E terceiro, notificar o acordo que se adopte a sociedade interesada con indicación do réxime de recursos que poide interpor contra o mesmo. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos turno. Concelleiro de Facenda. Sí, bueno, se trata da última anualidade de prórroga que ten posibilidad o contrato que xestiona o suministro de agua e o saneamento do Concello. Temos xa prácticamente elaborado un pliego de condicións para sacar o próximo concurso. E, bueno, supoño que nunhas semanas empezaremos a activar este concurso para terlo resolto antes de que pase este ano. Nada máis. Gracias, Xulio. Continuamos o turno de intervención. Silvia Díaz. Pois sí, pois é a aprobación da quinta prórroga necesaria para cubrir a prestación do servizo, pois mentres non se proceda a nova licitación. Nada máis. Gracias, Silvia. Gregorio Agís. Sí, creo que, bueno, xa está suficientemente explicado, unha prórroga hasta que salga o novo servizo, a nova empresa que xestiona o servizo. Gracias, Gregorio. Partido Popular. Sí, nada, nos vamos a abster. Máis que nada, o concurso fai falta porque, se mal non recordo, esta quinta prórroga creo que é a última que podemos facer. Logo, moito máis recorrido non temos que facer convocar o concurso, porque este sería esa última prórroga e, bueno, poderíamos entrar pois nun problema neste caso. Nada, estaremos expectantes así que se pase esa documentación, eses pliegos, esas condicións e nada, pero bueno, recordar eso, que isto é a última prórroga que podemos dar legalmente deste contrato. Gracias. Este é o primeiro turno de intervención. Se hai algo máis que engadir, se non pasaríamos á votación. Ben, se vos parece, pasamos á votación, entón. Sí, nominal. Agís Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Caldas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Abstención. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Abstención. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Abstención. González López Mariche. Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Moldes Martínez Ángel. Abstención. Muiños Balea Cándido. Abstención. Pereira Martínez Sergio. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. Abstención. E Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Alcalde, o resultado da votación reflicte 8 votos a favor e 8 abstencións, quedando, por tanto... Queda aprobada o expediente. Continuamos coa orden do día. Grazas, alcalde.
Punto número 8 da orde do día, asunto 4931, expediente 2229-2021, convenio en materia de seguridade entre o Ministerio do Interior e o Concello de Poio. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021. Alcalde, salvo indicación, efectivamente, lectura extractada, pois ben. Desculpade. Non suscitándose debate ningún, a comisión informativa en votación ordinaria polo voto favorable dos membros presentes telemáticamente por unanimidade, 4 votos a favor do Partido Popular, 3 do Bloque Nacionalista Galego e 1 do Grupo Mixto Avante Poio, presta aprobación ao seu tratamento por razóns de urxencia e dictamina para ser elevado a consideración do Pleno propoñéndolle a este, primeiro, prestar aprobación ao convenio entre o Ministerio do Interior, Dirección General de la Guardia Civil e el Ayuntamiento de Poio en materia de seguridade, facultando ao alcalde para a súa asignatura e, en segundo lugar, unha vez asinado, proceder a súa publicación no portal de transparencia do Concello, en terceiro lugar, dar traslado de acordo e convenio asinado á persoa física ou xurídica que en cada momento ostente a responsabilidade de delegado ou delegada de protección de datos para a avaliación dos riscos inherentes á execución dos compromisos adoptados en convenio. Grazas, alcalde. Gracias. Si alguén quere intervir ou quere preguntar algún tema, Marga, si como responsable queres comentar algo. Sí, alcalde, nada, boa tarde, moi brevemente, simplemente decir que, bueno, que este convenio, bueno, pues tráese porque un dos trámites precisamente para oficializalo este acordo plenario, decir que, bueno, que un convenio que o que ven é a oficializar e de alguna maneira, pois aínda dar un chanzo máis entre as colaboracións entre a Policía Local e na Garda Civil, vai a permitir o uso e a colaboración dunha base compartida de datos e, bueno, como ben se recolle no mesmo convenio, un pouco o espírito do mesmo, nada, doulle lectura simplemente a ese punto que di que neste convenio marco asinado o 20 de febreiro de 2007 entre o Ministerio do Interior e Federación Española de Municipios que ten como xeito pois establecer dentro do marco legal permitir unha efectiva participación no diseño, na execución e na evolución das políticas dentro da seguridade ciudadana e seguridade vial para que se desarrollen no marco das competencias municipais en coordinación operativa entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e da Policía Local. Bueno, neste caso, pensamos que, bueno, que é positivo asinar este convenio, necesitamos efectivizalo e oficializalo no pleno de OSE, e, bueno, xa tivo a unidade por todos os membros da comisión, e unha vez que fagamos efectivo este trámite, o seguinte será, pois, pasalo a xestionar dende o que vai a ser o órgano sector, que vai a ser a Xunta Local de Seguridade. E nada máis. Gracias. Marga, abrimos o entorno, se alguén quere pedir a palabra. Silvia. Non, xa anunciamos o voto a favor na comisión, nada máis que engadir. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, nada, estamos a favor, é un convenio de colaboración que vai a permitir que haya unha maior fluidez entre a nosa Policía Local e a Garda Civil, por lo tanto, estamos completamente de acordo. Gracias. Partido Popular, portavoz. Nada, nós estamos a favor e mantemos o voto da comisión. Gracias. Recollemos entón o acordo de todos os grupos. Grazas, alcalde. E continuamos co orden do día. Punto número 9 da orde do día, asunto 4932, expediente 2850-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego do Visual Galego. Moción sometida á consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021. Alcalde, salvo indicación en contra, darase lectura extractada ao ditame adoptado. Pois ben, rematada o debate na Comisión Informativa de Cultura, Educación e Deportes, de xeito unánime ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo.
Primeiro, adherirse á iniciativa Xabarín do Parlamento de Galiza publicada no Boletín Oficial da Provincia número 126 de 21 de abril de 2021 e notificarlle este acordo á Secretaría de Estado de Telecomunicacións e Axenda Digital da Vicepresidencia de Asuntos Económicos, así como a Dirección Xeral de Radio Televisión Española. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos un turno de intervencións. O ponente da moción. Marga. Sí, alcalde, grazas. Bueno, pois esta moción xa pasou por a comisión, comprácenos porque ademais foi aprobada por unanimidade. Bueno, consideramos que en cuestións da lingua temos que ir todos da man, cada día perdemos máis galegofalantes, por iso a importancia de ter unha moción que fale neste caso do audiovisual galego. Que ven a recoller esta moción? Pois un pouco cal é a realidade da lingua, pero neste caso dentro do que ten que ver con todo o contido audiovisual. Por exemplo, plataformas de emisión como poden ser Netflix, Movistar, bueno, outras que reciben fondos públicos non teñen en ninguna delas das súas emisións a posibilidade de ter contidos en galego. Todos os contidos son en castelán. A maiores tamén temos que falar no caso das televisións públicas, como pode ser a televisión pública española, que está financiada evidentemente con cartos públicos e que solamente adica 39 minutos á lingua galega, tendo un total de programación diaria de 120 euros. Que sucede? Que si estamos nun momento onde cada vez estamos perdendo máis galegofalantes, sobre todo hai que incidir que a perda de galegofalantes se produce en etapa da infancia e sobre todo da mocidade, pois calquer ferramenta, en este caso como pode ser a ferramenta do audiovisual, ten que permitir de alguna maneira que tamén poidan ter a opción en galego ou igual que o teñen en outras linguas. Por iso traemos unha vez máis esta moción, porque xa pasou unha moción por aquí onde recollíamos sinaturas e creo que o pon a continuación da Mesa de Normalización Lingüística pola Iniciativa Popular do Xabarín, pero non é suficiente con iso, senón que temos que dar un chanzo máis e para iso hai que mudar a nova Lei Xeral da Comunicación Audiovisual para que todas esas plataformas que teñen contidos, que teñen series, pois tamén poidan ter a opción en galego. Unha maneira, primeiro, de perseverar na nosa lingua, unha maneira tamén de dar opcións a toda aquela xente que fala en galego, pero sobre todo utilizar ferramentas das institucións e financiadas con cartos públicos para que o noso idioma non se perda. Eu creo que en cuestións como estas todos temos que ir da man, por iso dixen ao inicio que me comprace que hai xa unanimidade na mesma e, simplemente vou a dar lectura ao acordo que di o seguinte: o Pleno do Concello de Poio acorda adherirse á iniciativa do Xabarín no Parlamento de Galiza, como ben decía, que xa estaba presentada, pero para que se faga efectiva e notificarlle o acordo á Secretaría do Estado de Telecomunicacións e da Axenda Digital, Vicepresidencia de Asuntos Económicos, así como a Dirección Xeral da Radio Televisión Española. E despois, non fixe mención, pero sí que é importante que se faga que a nova lei do Xeral do Audiovisual recoñeza a pluralidade lingüística como principio básico, igualando contidos e porcentaxes mínimas en galego e en castelán na dobraxe do audiovisual. E, este é un pouco a intención da moción, o sentido de visibilizar este problema tamén aquí no Concello de Poio e facernos un acordo unánime dende este pleno para seguir reivindicando que sigamos insistindo nalgo tan importante como é a defensa da nosa lingua. Nada máis. Gracias, Marca. Abrimos turno, Silvia. Sí, en Avante Pollo estamos totalmente a favor desta moción, que é unha iniciativa da Mesa pola Normalización Lingüística. O que é curioso, pero tampouco é que nos sorprenda, é que nunha época onde en calquera plataforma de audiovisual nos menús de idiomas se poden escoller da orde de 3, 4, 5 idiomas diferentes para a dobraxe ou para os subtítulos, pois é xa moi difícil ou casi imposible poder escoller a dobraxe ou os subtítulos en galego. Os contidos audiovisuais son fundamentais para a normalización dunha lingua, e máis aínda nas idades temperás, na infancia ou na mocidade, por iso que
dende as últimas décadas o galego ven estando excluído prácticamente. Bueno, son moi poucos os minutos que se lle dedican con contidos de calidade para os nenos, as nenas ou a mocidade. É fundamental ter uns referentes no audiovisual que che permitan relacionarte ou poder disfrutar do lecer na lingua materna. Dende a desaparición dese espacio televisivo que era o Xabarín Club, que é o que lle dá nome a esta iniciativa da mesa, cada vez foi a menos o esforzo que se fai porque os galegofalantes poidan ter eses referentes nos contidos audiovisuais. Nada, como decía, xa dimos o voto a favor e respaldamos totalmente a iniciativa da mesa pola normalización lingüística. Gracias. Continuamos o turno. Gregorio. Sí, bueno, estamos completamente a favor da iniciativa. Creemos que é importante que na lei audiovisual se protexan o galego e outros idiomas. É importante que teñamos a capacidade de que os nenos perciban os contidos en galego, que é o que vai a facer que no futuro falen o idioma. Hai moitos exemplos de outras zonas onde realmente como no caso catalán, a doblaxe nestas plataformas é moito máis habitual que no caso de Galicia. Entón, que a lei audiovisual na que se está traballando, que están tendo en conta moitas iniciativas como que axuden a financiar o despliegue da fibra, o despliegue do 5G, que axuden a financiar as televisións públicas. Tamén é interesante esta iniciativa que, de alguma maneira, se condicione a promoción dos idiomas que se falan no territorio español. Gracias. Partido Popular, portavoz. Sí, nada, nos mantemos o voto a favor da comisión e apoyamos a moción. Moi ben, gracias. Tendo o apoio unánime da corporación, se os parece, recollemos así o acordo e pasamos ao seguinte punto. Grazas, alcalde. Punto número 10 da orde do día, asunto 4933, expediente 2853-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego, Educación. Moción elevada a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021. Alcalde, darase lectura extractada ao ditame adoptado así pola Comisión Informativa. Pois ben, de xeito unánime, a Comisión Informativa de Cultura, Educación e Deportes en votación ordinaria eleva e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade a informar por escrito ao Concello de Poio e a Dirección do IES Poio as rutas separadas actualmente autorizadas. Exixir que se realicen inspeccións periódicas aos autobuses da empresa Monbus que realizan o transporte escolar en Poio. Garantir que o persoal auxiliar teña con antelación a listaxe de nenos e nenas por ruta, así como obriga de solicitar os carnés de transporte escolar. E executar o cumprimento das medidas para a mellora do servicio do transporte escolar, así como para garantir o protocolo COVID-19. Grazas, alcalde. Non hai non hai un punto máis, Pablo. Perdón. Instar a Consello de Educación cubrir de xeito directo. Respecto deste punto, quizás efectivamente... Vale. Perdón, vamos a abrir un turno de intervención. Sí. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, dende o BNG e dende a Consellería de Educación truxemos esta moción a Comisión de Cultura e Educación debido aos problemas reiterados nas líneas integradas do transporte escolar do IES de Poio. Xa levamos varios anos con este problema nos inicios do curso, despois de que a dirección da AMPA familias afectadas nos trasladasen as súas queixas e a súa preocupación
por como se estaban desarrollando os inicios do curso no que o transporte se refería, pois trasladamos por varias vías a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, que é a que ten competencias neste transporte. Como decía, pois por vía oral, con varias chamadas, incluso a propia empresa, trasladando as queixas das familias, e por vía pois escrita, axuntando un informe policial, xa que hubo familias que hubo momentos que requeriron a presencia da policía nas paradas do autobús pois pola situación que estaban vivindo os nenos e nenas de Pollo. Abandono de menores nas paradas, falta de control das prazas, polo tanto non se seguía os protocolos COVID no que o transporte se refire e, bueno, unha insuficiente organización bastante grave. Unha vez que a empresa fixo varias mobilizacións, porque a Xunta lle requeriu a través das nosas queixas, se mantivo unha reunión con todas as partes da comunidade educativa, tanto as familias afectadas como representantes da AMPA e do Concello. E nesa reunión se acordou pois trasladarlle a Consellería pois os puntos que veñen no acordo da moción pois para dar un mellor servicio, unha garantía de que os nenos e as nenas de Pollo pois teñan un transporte con unhas boas condicións e sin o estrés e os problemas que tiveron no inicio do curso, tanto deste ano, pois do ano anterior, e que non se volva a repetir nos seguintes inicios de curso, que a Xunta leve unha serie de controis nas empresas as que contrata e, polo tanto, que den un bo servicio para que os nenos e nenas de Pollo, pois, en este caso, pois teñan un bo percorrido e unha seguridade ás familias dos nenos que collen o transporte escolar. Na comisión pois foi votada favorable por todos os partidos, o cual pois se agradece e queremos trasladar os puntos que se leron antes para acordar e instar a Consellería de Infraestructura e Mobilidade pois que se informe tanto o Concello para trasladar as familias como a Dirección do IES as rutas separadas actualmente autorizadas para que nos conste cara ao ano que ven cales son esas paradas autorizadas para maior organización, exixir que se realicen pois, esas inspeccións periódicas que garanten que o servicio vai a ser bo, así como darlle o personal que traballa para Monbús pois as listaxes que van a ter nas súas rutas con tempo para que organicen o seu traballo e nestos tempos de pandemia asegurar e garantir que se cumpla co servicio e cos protocolos COVID que a Xunta de Galicia instaurou para o transporte escolar. Gracias. Gracias, Raquel. Continuamos o turno de intervencións. Silvia. Sí, ao respecto do que comentabas ao inicio, alcalde, na Comisión de Cultura tratouse esta moción e xa aí decidíramos retirar o punto 2 de cara ao pleno, xa que a Concelleira de Educación explicou que ese último punto xa quedará solucionado no transcurso do trámite da moción, o tema da cobertura da praza vacante da persoa docente de Xeografía e Historia, de aí que ese punto 2 na propia comisión se corrixeu e xa de cara ao pleno se eliminaba. E ao respecto do contido da moción, como explicaba a Concelleira de Educación, todos os grupos votamos a favor, unha moción que recolle que se fai eco das demandas da familia do alumnado afectado por estas deficiencias na ruta de transporte escolar. Como comentábamos tamén na comisión, son unhas irregularidades que non son exclusivas, por desgracia, do IES, e xa deixábamos en riba da mesa o voto a favor, por suposto, a esta proposta tal e como está, pero estender tamén esta solicitude de control sobre as rutas
tamén ao tema do transporte de primaria, xa que a concesionaria do transporte é a mesma e as deficiencias, pois, por desgracia, son moi similares. Nada, como decía, pois, o voto a favor á moción. Gracias. Continuamos o turno de intervención. Gregorio. Sí, moitas gracias. Bueno, estamos completamente a favor desta petición dos pais e dos propios AMPAs que a Concelleira de Educación nos dá traslado a este pleno, porque evidentemente estamos acostumados a que o servizo da liña regular de bus sexa un absoluto desastre, que as liñas que pasan polo noso concello non se cumplan horarios, non se cumplan rutas e demais, onde, bueno, seguimos esperando polo transporte metropolitano, que se anunciou millóns de veces, seguimos esperando por un servicio regular, pero isto de que as rutas que dan servizo aos colexios, que dan servizo ao instituto, que dá servizo á educación primaria, é unha novidade. Isto non había pasado, é unha cuestión recente pola absoluta incompetencia da Xunta de Galicia na xestión deste problema. Na época do bipartito incluso se había reforzado os servizos, se había dotado dun tutor, dun monitor no propio autobús para garantizar a seguridade dos rapaces e para garantizar a integridade dos nenos, para que foran no autobús pois sentados, que houbera un certo control do que pasaba ali dentro, e ora vemos como efectivamente empezamos a generar un problema con estos servizos que son fundamentales e que históricamente son os rentables, ¿no? Porque as rutas están sometidas a que haixa usuarios, pero digamos que a concesión para os servizos de transporte no sector da educación é algo que está completamente previsible, non hai sorpresas, polo tanto, se ofreces un servizo, tes que cumplilo, non? Estamos acostumados que haya problemas na reposición de facultativos na sanidade, pero tamén vemos como na educación acontece o mesmo. Bueno, parece que xa se solucionou o problema deste profesor de Historia que se demandaba e que estaba vacante a plaza, pero seguimos co problema do servizo de transportes, que é un problema, ademais, que afecta de maneira importante aos usuarios porque condiciona que os pais teñen que levar os nenos, genera un problema de acceder ao traballo, de como gestionar ese transporte facendo os pais, bueno, genera unha serie de inconvenientes que evidentemente non pode darse cando o servicio é un servicio que está licitado e que a Xunta debería abordalo con seriedade e tomar medidas para que non siga producíndose este problema. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervencións. Partido Popular, portavoz. Sí. Sí, nada, nos desde o Partido Popular pois manter o mesmo voto que na comisión. Nada, desde aquí mostrar o noso apoio ás familias, aos pais, ás nais, a dirección do centro, os profesores e incluso a propia Concellería de Educación para que nesas negociacións que poida transmitir o respaldo de toda a corporación e intentar que se dé unha solución definitiva a estes problemas e que os rapaces de Pollo pois podan ter un servicio de garantías e que a empresa pois exerza o seu servicio conforme ao contrato que lle corresponde. Gracias. Remados este primeiro turno. Se hai algunha intervención máis, abrimos, se non pasaríamos a votación. Sí, Raquel. Sí, bueno, eu quería incidir que sí que é sabido que no transporte en Pollo pois temos moitas carencias, pero bueno, nos parecía importante traer unha moción en exclusiva pois do que estaba acontecendo pois nestas rutas integradas no Instituto de Pollo. Non trouxemos o outro punto que foi retirado pola praza de profesor, pero porque nese momento xa xusto cando foi a comisión foi cuberta,
pero o que esperamos é que no seguinte curso, pois, polo menos se queden as prazas que están agora dadas e que non se volva a ocurrir pois que os profesores tuveran que manifestar ni presionar a comunidade educativa pois para manter o mínimo de profesores que antes da pandemia. Agradecer aos membros da corporación pois que se votasen todos a favor. Gracias. Gracias, Raquel. Pasamos á votación, se non hai outra intervención. Vale, gracias. Entendo que é un acordo unánime, así se recolle na acta. E continuamos co orden do día do pleno. Grazas, alcalde. Punto número 11 da orde do día, asunto 4934, expediente 2875-2021, moción do Partido Popular instando o Goberno a adoptar medidas para rebaixar o prezo da luz. Moción elevada a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021, no que se adoptou ditame do que se dará lectura extractada. Rematado o debate, a Comisión en votación ordinaria por 4 votos a favor do Partido Popular e 4 abstencións do Grupo do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Mixto Avante Pollo. Dos membros presentes telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno de España a eliminar o tipo de gravame do imposto sobre o valor da produción de enerxía eléctrica do 7%, modificando a Lei 15 do 2012 de 27 de decembro de medidas fiscais para a sustentabilidade enerxética. Segundo, instar ao Goberno de España a modificar a Lei 24 de 2013 do sector eléctrico para que, entre outros aspectos, determinados custos regulamentarios que se trasladan á factura eléctrica, débeda do sistema eléctrico e custos extrapeninsulares, sexan financiados íntegramente con cargo aos orzamentos xerais do Estado. Terceiro, instar o Goberno de España a modificar a Lei 37/1992 do imposto sobre o valor engadido para facer permanente a rebaixa do IBE da electricidade do 21 ao 10%. Cuarto, instar ao Goberno de España a impulsar o descenso da factura eléctrica a través da revisión dos tramos horarios na medida en que o período val de luns a venres no que a tarifa é máis barata vai das 12 horas da noite hasta as 8 da mañá, o que fai moi difícil o aforro das familias. Quinto, instar ao Goberno de España a ampliar o dereito de poder acollerse ao prezo voluntario de pequenos consumidor ata potencias iguais ou inferiores aos 15 kilovatios para o consumidor doméstico, co fin de facilitar o acceso ao bono social eléctrico. Sexto, instar ao Goberno de España a loitar contra a pobreza enerxética entre os consumidores máis vulnerables, establecendo axudas específicas para o pagamento de facturas e asumindo o 100% dos custos para evitar o corte da suministración eléctrica. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos o turno de intervencións. Ponente da moción, Partido Popular. Sí, boas tardes a todos e a todas. Bueno, lamentablemente temos que... Boas tardes, alcalde. Lamentablemente temos que traer esta moción a este pleno. Digo lamentablemente porque a subida da luz está repercutindo moi gravemente nas familias de Pollo, nos autónomos, nas pequenas empresas e demais. Presentamos esta moción neste pleno instando o Goberno Central a adoptar unha serie de medidas que permitirán rebaixar o recibo da luz en torno a un 20%. Creemos que é adecuado que desde esta corporación, humildemente, todo o que podamos facer o fagamos nestes temas, é o que propoñemos aquí, por eso pedimos o voto favorable de todos os grupos desta corporación para instar ao Goberno de España que, aparte, a poñer solucións, xa que, ademais, deste gran problema, a regulación enerxética é competencia exclusiva do Estado. Moitas familias e empresas de Pollo están a sufrir moitas dificultades que, polo escandaloso prezo que está alcanzando a electricidade, con récords consecutivos, día tras día nos despertamos cun novo récord consecutivo de megavatio hora, está alcanzando. Pasamos de 92 euros megavatio hora, en agosto 105 euros megavatio hora, a mediados de setembro 190 euros
megavatio hora e actualmente supera os 200 euros megavatio hora, con picos horarios que superan os 260 euros megavatio. As familias de Pollo están a pagar de luz 7 veces máis que hai un ano, pero non só as familias, tamén os autónomos, os pequenos comercios, as empresas, que despois, además, repercuten no cidadano. Un círculo moi vicioso, un círculo que o goberno central e os partidos que o sustentan non están a facer nada, únicamente o que están facendo son campañas de propaganda e parches puntuais que, a noso entender, non solucionan esta escandalosa subida da luz. Entre as medidas que propoñemos inclúese a reducción da fiscalidade, facendo definitiva a reducción do IBE do 21% ao 10%, por certo, reducción proposta polo Partido Popular no Congreso dos Deputados e aceptada polo Goberno. Ademais, tamén propoñemos a supresión definitiva do imposto da produción de enerxía do 7%, desvincular o prezo do pequeno consumidor do mercado mayorista e crear axudas para o pagamento de facturas ás familias máis vulnerables e revisar os tramos horarios para que non haxa estes picos tan excesivos como máis de 260 euros megavatio hora. Ainda recordamos como os partidos que conforman o tripartito denunciaban a pobreza enerxética e o elevado prezo da luz, cosa que o PP de Pollo tamén estaba de acordo, cun goberno do PP na Moncloa, cun goberno de Mariano Rajoy, pero agora están, pois parece que están calados, aínda que o prezo multiplicárase por 4, por 5 ou por 7 con este goberno socialdemócrata ou socialcomunista, como queramos chamar. En novembro de 2014, o PSOE de Pollo presentou unha moción contra a pobreza enerxética e o megavatio hora estaba a 50 euros. O BNG de Pollo, en setembro de 2015, presentou unha moción neste pleno contra a pobreza enerxética e o megavatio estaba a 62 euros a hora. Agora está a máis de 200. Entendemos que non debería haber ningún problema para que todos estemos a favor desta moción. A aplicación destas medidas sugeridas polo PP de Pollo suporía unha rebaixa como mínimo do 20% no recibo da luz e axudaría a moitas familias e empresas de pollo a superar esta situación dramática que estamos a vivir. As medidas concretas xa as mencionou a secretaria no resumo do dictamen. Resumindo, sería instar ao Goberno de España a eliminar o tipo de gravamen do 7% do imposto de enerxía eléctrica, instar ao Goberno de España a modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico, instar ao Goberno de España a que sexa definitiva a rebaixa do IBE do 21% ao 10%, instar ao Goberno de España a impulsar o descenso da factura eléctrica a través da revisión dos tramos horarios, que é moi importante, instar ao Goberno de España a ampliar o dereito de poder acollerse ao prezo voluntario do pequeno consumidor, que agora non se pode facer, e instar ao Goberno de España a loitar contra a pobreza enerxética neste dramático momento. Ademais, tamén, para xa concluir este turno de intervención, nos parece importante decir que non hai que esquecer que esta subida tan elevada do precio da luz en España, en palabras do propio Banco Central Europeo, do Banco de España, atribúese ao IPC interanual armonizado de España no primeiro semestre. É dicir, que temos un impacto moi superior o registrado en toda a zona euro, en as súas principais economías. Por tanto, unha competencia de produción de enerxía e do Estado, por eso traemos a este pleno esta moción para instar o Goberno Central a que definitivamente poña unha medida, unha solución a este problema e non parches puntuais como os que está facendo que non para nada están aliviando e moito menos as familias, a economía das familias e dos veciños de Pollo. Gracias, alcalde. Gracias, Sergio. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, Avante Pollo xa avanzou o voto a favor na Comisión de Facenda. Estamos a favor desta moción. Concordamos que os incrementos na factura da luz son inasumibles tanto polas familias como polos negocios que empezan a ter uns custes de funcionamento que fan que teñan que replantexarse a viabilidade económica deses negocios. Son unhas subas que están ao redor do 30-40% máis do que viñan pagando pola factura da luz. É unha suba que provoca que se acaben repercutindo unha vez máis tamén eses custes, eses incrementos ao consumidor final.
E ainda así, bueno, estas subas que son escandalosas, hai que ter en conta que teñen unha rebaixa, bueno, esta rebaixa temporal que se aprobou do IBE do 21% ao 10%, que con todo, pues habría que supoñerse sin esta rebaixa do IBE o que iba a significar ese incremento. Concordamos que son necesarias medidas urxentes para regular o mercado eléctrico, que son necesarias tamén medidas para fixar os prezos máximos da enerxía eléctrica e que son urxentes tamén medidas para evitar a pobreza enerxética e a exclusión social que van a estar provocadas directamente por esta suba escandalosa da factura da luz que chegou xa neste momento a un teito que é dificilmente asumible por moitas familias e por moitos negocios. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí. A ver, nós estamos a favor de que se faga todo posible para reducir o impacto que ten o incremento de enerxía na factura, polo tanto non temos maior problema en votar en contra ou a favor, perdón, desta iniciativa, pero bueno, creo que hai que facer un poquinho de historia e falar de onde ven estas subidas e que fixeron uns gobernos e que fixeron outros. O primeiro goberno, isto non é un problema de España, é un problema de toda Europa, e o primeiro goberno en tomar medidas foi precisamente o goberno de España. O primeiro que se fixo xa foi eliminar o imposto ao sol, porque o Partido Popular lle puxo directamente un imposto ao sol, que obligaba a depender das empresas enerxéticas para ter o suministro de enerxía. Logo, o IBE temos que recordar que o Partido Popular, o señor Rajoy, que iba a baixar todos os impostos e logo resulta que subeu 36%, pasou o IBE do 18% ao 21%. Este goberno xa o baixou ao 10%. Por lo tanto, aquí o punto que fai referencia á baixada do IVA xa leva tempo operando o IVA do 10%. Logo tamén falamos do imposto de xeración eléctrica, que vostedes falan aquí, valor de produción de enerxía, o imposto do 7%. Tamén foi eliminado de maneira puntual, que se terá que renovar. Creo que está rebaixado, eliminado ese imposto hasta final de ano, e se persiste o problema terán que prorrogalo, pero quero decir tamén que este imposto foi generado por o señor Rajoy polo Partido Popular. É un posto que non existía antes. E as medidas, España está presionando en Europa para facer unha xestión enerxética conxunta que permita uns precios óptimos de enerxía. Os precios que son a nivel mayorista non repercuten exactamente na factura, porque precisamente estas exencións e a baixada do IVA ten incidencia. Eu, personalmente, estou a pagar menos de enerxía agora que antes, é curioso, pero sí é certo que, sobre todo, no tema das empresas ten unha gran incidencia, porque os precios están completamente disparatados. Este sistema que temos actual de subastas foi creado por o señor Aznar, é dicir, non é un sistema novo que ahora teremos que modificar e buscar outro sistema moito máis eficiente, pero hai que decir que este sistema ven da época do señor Aznar, cando privatizaran as empresas enerxéticas que eran de titularidade do Estado, que precisamente permitía ter un prezo completamente controlado e regulado, e nos prometeron que iban a baixar moitísimo os precios da enerxía, e vemos como sistemáticamente foi subindo o prezo do que cada un paga pola factura eléctrica. A factura é moito máis clara con a nova legislación que se está facendo. Todos sabemos exactamente que partes son de impostos, que parte corresponde a cada suministro de enerxía, canto é o valor da enerxía. Por lo tanto, se clarificou bastante o tema da factura, ainda que eso, ao final é unha cuestión que non ten incidencia no precio, pero resulta curioso que o Partido Popular se erija como defensor
de baixar a luz cando eles a subiron sistemáticamente, cando gran parte dos impostos que agora o Estado retira os creou o Partido Popular e os impulsou o Partido Popular. E chamativo tamén que falen da pobreza enerxética cando o primeiro que fixo este goberno foi generar precisamente unha lei no 19 para regular a pobreza enerxética, que ninguna persona se quede sin suministro de luz. De feito, hasta un mínimo de consumo, está claro. De feito, aquí no Concello de Poio temos unha política de que nadie quede de suministro de electricidade nin de agua. Dende servizos sociales se costean a familias que teñen problemas de ingresos o coste da factura, que creemos que é unha iniciativa interesante e que se está facendo moi ben desde servizos sociales nese sentido. Un pouco máis, vamos a votar a favor porque non somos partidarios de que se adoten todas as medidas posibles. O que pasa que, bueno, temos que facer un pouco historia do que fixo o Partido Popular co tema do IBE, con tema do valor de produción de enerxía e demais, como multiplicaron precisamente o valor da enerxía e como tamén o sistema actual que estamos padecendo foi precisamente xerado por eles, porque privatizaron unha empresa que era pública e a privatizaron precisamente rematando. Sí, alcalde. Gracias. Prometendo que iban a baixar os prezos. Gracias. Continuamos. Continuamos o turno de intervención. BNG, Varga. Sí, alcalde. Pois nada, grazas, alcalde. Tomo a palabra. Entón, Sergio, consellos vendo que para mí non teño. Antes non te miraba, agora ves o tai. Mira, facía referencia que no ano 2015 o Partido Socialista presentara unha moción neste Concello a respecto da suba naquel momento co goberno de Rajoy. Pero, bueno, eu non sei se vin desos plenos, pero no mes de xullo presentouse unha moción, que aparte teño aquí, que di unha moción do BNG sobre a nova tarifa eléctrica. É dicir, o que se demandou no 2015 tamén se demandou en sueño. E máis, foi con un acordo plenario. E moito dos puntos que se recollen aquí veñen a ter que ver cos puntos que hoxe traedes na moción. Dito isto, en da que se reiteren mocións, é importante tamén, vou adiantar, que evidentemente vamos a votar a favor, pero, bueno, tamén compre refrescarlle o Partido Popular, que, bueno, que xa é unha moción, hai uns acordos, hai unha unanimidade, e, bueno, esa pasou polo Concello no mes de xuño, porque, bueno, facía referencia a 2015, 2021, xullo. Logo, cando falamos do tema da luz, cando falamos por que sube os recibos, estamos falando dun problema, pero os problemas ás veces temos que ir a raíz do mesmo. Entón, traer esta proposta de intencións está moi ben, pero, bueno, cando representades o Partido Popular, que ten a ver tamén moito na subida da luz, porque cando o recibo da luz sube por algo, sube porque hai impostos indirectos, sube porque hai que modificar as normativas para que se beneficien moitas das multinacionais eléctricas, e iso tamén ten parte de complicidade o goberno da Xunta e do Partido Popular, posto que incide nos baleirados de encoros, incide en cando poñemos as políticas dos eólicos con proxectos de eólicos que non repercuten nin beneficia o entorno onde están construídos. Entón, está moi ben vir aquí con unha moción de intencións, pero vostedes, eu creo que na moción, creo que pon Partido Popular, sí, pon Partido Popular. Oiga, pois o Partido Popular moito ten que ver, e mira, como ademais a vostede, Sergio, gustalle moito vir aquí, porque algunha vez ten vido aquí a ilustrarnos con fotos, a ver se recoñece esta, porque eu creo que é moi indicativa. Home, aún da foto, seguro que o vai a recoñecer. E sabe quen é outro, Sergio? Ríese. Bueno, pois esta foto é moi indicativa. Vostedes representan o Partido Popular. Este señor que está aquí é o presidente da Xunta de Galiza. Este señor que está aquí é o presidente de Iberdrola, unha das multinacionais que máis se beneficia precisamente das subas deses recibos da luz e que tamén se beneficia da xestión que se fai en Galiza precisamente das eléctricas. Esta foto debería de quitarlle os colores cando veñen con esta moción aquí,
porque este é, eu creo que o presidente do Partido Popular, o señor Feixóo, e outro deben de coñecelo, porque de feito aquí aparecen os dous xuntos nunha inauguración. Pero mire, llevo a decir máis, dentro do BNG temos propostas para iso e o defendemos sempre, unha nova tarifa eléctrica galega, a eliminación de todos esos suplementos que aparecen no recibo da luz, que se quede o IVA reducido nun 4% e, sobre todo, a creación dunha empresa pública galega para xestionar a nosa electricidade. Pero mire vostede, a diferencia de, por exemplo, os vascos, ou neste caso, os cataláns, o que di o señor presidente da Xunta. Feijóo rechaza unha tarifa eléctrica propia para Galicia. Non se entendería. Rexeitan a proposta do BNG que buscaba abaratar o recibo da luz. Cerca de 80 empresas vascas se beneficiarán do cambio da tarifa eléctrica. Iso é a xestión política, porque que o recibo da luz veña alto non solamente depende do goberno do Estado, senón que tamén depende da xestión política que fagamos aquí. Está claro que o Partido Popular non fai unha xestión política para abaratar, sobre todo os galegos, que somos os produtores de enerxía, e deberíamos de beneficiarnos da mesma, e iso debería de implementar nunha reducción do recibo da luz. Entón, cando o señor presidente da Xunta tamén cambie as súas políticas enerxéticas, pois o mellor igual podemos vir todos aquí a falar, pero na mentres o que temos que facer é defender unha nova tarifa eléctrica galega, que como poden ver, ou neste caso escoitar, é imposible facelo se temos a barreira do Partido Popular que o impide. Nada máis. Gracias, Marga. Continuamos o turno de intervención. O segundo, dado que este turno se rematou, o ponente pode continuar co segundo turno. Sí, grazas, alcalde. Bueno, comezando pola última intervención da portavoz do Bloque Nacionalista Galego, decir que consellos vendo que para mí non teño, dixe a señora Marga. Bueno, mira, se falamos de apertas que venden un país, como é esa foto que nos acaba de ilustrar a señora Caldas, unha campaña financiada e pagada polo BNG, que se deben ser os problemas que teñen os galegos, eu tamén lle podería enseñar os apertas que venden un país. A súa jefa, a señora Ana Pontón, con Otegui, a súa jefa, a señora Ana Pontón, con Rufián, e, sobre todo, o BNG apoiando a un goberno socialista que está incrementando en máis dun 500% o precio da luz. Porque queremos recordarlle a señora Caldas que Pedro Sánchez está gobernando co apoio do BNG. Eso é importante. É importante que a señora Caldas sempre teña presente cando está falando do goberno central. Ademais, decirlle, cando fala de Iberdrola, cando fala destas campañas e demais, decirlle que o último fichaje de Iberdrola é un socialista, o señor Carmona, vicepresidente de Iberdrola. Entonces, hai que ser un poquinho máis concreta cando se den certas cousas. É certo que no que na materia non entra. Entra en falar de Feijóo, da Xunta de Galicia, bueno, como di vostede, Feixóo, Sergio, Rajoy, Feijóo, Sergio, Rajoy, é en falar destas cousas, pero non é falar realmente do problema e do drama que están sufrindo as familias de pollo, os consumidores, os pequenos empresarios, as pymes, as empresas de pollo, con este recibo excesivo da luz. E a moción que vostede trouxe aquí co PP, ademais, no pleno pasado, hace 2 plenos, foi unha moción que o que decía era que estábamos en contra desta subida da luz. Pero nós agora tenemos unha moción con propostas que entendemos que son as que temos que votar. O señor portavoz socialista decirle que, bueno, que noraboa porque vostede este pagando menos de luz que antes, debe ser o único veciño de pollo que está pagando menos de luz que antes, de Galicia igual tamén, que de España, é curioso, non? É mentira que fora o PP quen privatizou Endesa, é mentira. Sí, Gregorio, é mentira, é mentira. Foi o goberno de Felipe González no ano 1978. No ano 1988, sí, busca, sabe eso que está co teclado. Busque ben, que o seu aliado Google sí que lle vai a decir Endesa no ano 1978 foi privatizada por Felipe González, non foi privatizada por ningún goberno popular. Entón, hai que ceñirse un pouco a verdade, vale?
E si, a rebaixa do IBE foi proposta polo Partido Popular no Congreso dos Deputados e é unha iniciativa que o Goberno vai facer e vai aprobar, e ainda non é efectiva esa rebaixa. Por eso tamén a incluímos nestes puntos. Pero nós nestes puntos, señora Gil, incluímos máis cousas que a baixada do IBE. E non vexo eu que este falando desas cousas. Gracias. Rematando. Vaya privatización do PP, vaya, ademais de ir ao pasado, vai de forma, non sei se intencionada ou por desinformación, pero de forma errónea e mentindo. Vale? A Luz privatizou o Partido Socialista Obreiro Español. Cada vez de obreiro e de español cada vez ten menos. Sánchez invita, os españoles pagan. Eso é o que está pasando en España, señora Gis. Gracias. Gracias, Sergio. Continuamos. Turno de intervención. Silvia. Sí, eu non sei, estou facendo reconto a ver de como van os votos a favor ou en contra desta moción, porque polo tono encendido do debate me parece que non sei, que non está clara aínda a votación. Se chega a ser unha moción que fóramos a votar en contra, non me podo ni imaginar. Nada, simplemente engadir que, a ver, un pouco de seriedade pode parecer un pouco unha burla sacar proveito da penuria que están a pasar moitas casas que están a pagar con menos consumo e con moito máis control e con moito menos servizo, pois están a pagar a factura máis cara da luz da historia. Aproveitar este feito para entrar neste cruce de non sei de que, de ensinarnos unha serie de fotografías que a maior parte delas, Sergio, nada en absoluto teñen que ver co asunto que estamos a tratar, pois me está parecendo un pouco forzado. Por volver a centrar o debate, estamos tratando desta proposta, que serie de propostas que veñen contidas na moción para tomar este acordo na moción de pedir a rebaixa e o control da enerxía eléctrica. Nada máis, alcalde. Gracias, Silvia. Continuamos. Turno de intervención. Sí, Gregorio. Señor Sergio, sodes especialistas en darlle a volta a verdade e mentir. O que permitiu no 88 Felipe González foi a participación privada na empresa, nunha parte moi pequena, pero quen a privatizou, quen a fixo privada, ademais vendéndolla aos italianos, a Enel, vendéndolle ao goberno italiano, é dicir, o goberno español non podía ter unha empresa eléctrica, pero logo ya vende ao Estado italiano. Impresionante. Foi no 98, señor Aznar, non minta, porque vostedes teñen unha capacidade moi especial para darlle a volta á realidade. É como o informe do que falaba antes o señor Moldes. O sea, o informe pon unha valoración de canto lle hai que pagar, pero el dalle a volta e son ustedes uns especialistas en darlle a volta á realidade. Vostedes só se preocupan dos temas cando están na oposición. Cando están no goberno, fan exactamente todo o contrario, como fixeron coa tarifa eléctrica. Subiron todos os impostos e agora veñen aquí a venderlle a xente de que se preocupan. Vostedes non se preocupan absolutamente de nada. De feito, aí recentemente foi o goberno unha iniciativa para reducir os beneficios das empresas eléctricas e vostedes votaron en contra. Porque vostedes teñen claro de que lado están. Logo veñen aquí a facer demagoxia e engañar os veciños e tomarlle o pelo a xente. Pero cando votan claramente a favor das multinacionais. Recentemente, creo que é o 19 de setembro, aprobouse unha norma para reducir os beneficios das empresas eléctricas. Votaron todos a favor, menos vostedes que votaron en contra. Porque vostedes están ao servicio precisamente desas grandes multinacionales. É chamativo. Con respecto a que nos afecta a nos apoio sacou a licitación precisamente o suministro de enerxía que pasou a ser para Iberdrola a un precio taxado. E apoio a subida non lle afecta porque fixemos moi boa xestión neste concello. E sacando a licitación no ano 2020 o suministro de enerxía. Por certo, vostede e o seu portavoz decía que estábamos privatizando o alumeado. Ese é o nivel de ética que teñen vostedes e como enganan os veciños, como enganan a xente. Pasamos de Fenosa a Iberdrola a través dun concurso e vostedes din que privatizamos. Eso é o nivel de verdade, de ética que teñen vostedes. A realidade é que levamos desde o ano 2020 grazas a unha licitación que se fixo neste concello co mesmo precio.
Por lo tanto, a xestión municipal é impecable no tema eléctrico. E pode vostede ver o que se aforrou desde que se iniciou este plan de eficiencia enerxética do noso Concello, os miles e miles de euros que se aforraron por unha xestión óptima. Goberno de Estado. O Goberno de Estado ten que facer algo máis, ten que facer todo o posible para reducir o impacto que ten na factura por o incremento da luz. Tamén hai que decir que non é un problema de España, é un problema de toda Europa. E o único goberno que fixo algo para reducir foi este. Reduciu o IVA que vostedes subiron e reduciu o imposto de xeración de enerxía que vostedes crearon. Por lo tanto, hai unha diferencia notable nos feitos. Ademais, a parte da demagoxia e das milongas que vostedes contan, a realidade é a que é. A realidade é a que é. Vale? A realidade é que toma medidas e adopta medidas. Cando goberna, somos nós. Vostedes, cando gobernan, suben impostos. Cando están na oposición, fan demagoxia barata para ganar os incautos. Vai rematando. Gracias, Gregorio. Gracias. Continuamos o turno de intervención. Portavoz do BNG. Sí, alcalde. Grazas. Simplemente reseñar unha cousa que, ademais, a nos parece de vital importancia. Creo que o BNG o leva de bandeira, non? Para nós hai que propoñer un modelo de cambio de xestión da enerxía eléctrica. Ese modelo de cambio da xestión de enerxía eléctrica consiste en que os beneficios, e o dixen antes, os beneficios das eléctricas revirtan nos territorios. Por iso é importante ter tarifas propias. E por iso, para nós, nos importa, evidentemente, un tema como pode ser privatizar un ben de primeira necesidade, como é o acceso á luz, nos parece antisocial, parecenos antidemocrático e, ademais, decía o portavoz do Partido Popular que, bueno, que nos, como podemos decir, abrazos que venden país. Mire, o que non se pode é vender un país ás multinacionais. E niso vostedes teñen moito que decir. O que hai que facer é propostas, pero propostas reales e pensadas en circunstancias que teñan impacto económico no territorio. E yo dixen antes e yo volvo a repetir agora. Novas xestións dos encoros, novas xestións novas dos eólicos. Outra vez, necesitamos unha nova tarifa eléctrica e, sobre todo, necesitamos que os galegos, que somos produtores de enerxía, podamos vernos beneficiados de esa produción no noso territorio. Entón, o que non se pode crear normativas ou modificar normativas adaptadas simplemente pois a que leven os beneficios sexan as multinacionais. E iso é precisamente o que está pasando. O denunciamos fai 2 meses, o denunciamos dende o inicio da suba, o denunciamos tamén cando iniciou o Partido Popular e o vamos a seguir denunciando sempre, porque para nós é primordial, primeiro, defender aos galegos e as galegas e, como non pode ser de outra maneira, pois tamén aos nosos veciños de Poio, que ademais están sufrindo as graves consecuencias desta suba nun momento pois tan complicado como este no que estamos salindo da pandemia do COVID, que está provocando pois tamén unha importante crise económica. Entón, eu creo que estamos falando de algo que é moi serio, é un ben de primeira necesidade, pero, sobre todo, o que non podemos vir aquí, eu volvo a repetir, pedindo cousas cando vostedes ou o seu presidente pois o que está facendo é a xestión contraria. Entonces, cando falamos, hai que falar de todo. Por iso lle decía que o problema hai que atallalo de raíz, non só por encima. Entón, bueno, veña con mocións que cando vostedes, dende o Partido Popular, poñan solucións, pero, bueno, vir aquí e facer un lavado de cara e unha proposta de boas intencións queda moi ben, pero, oiga, vostede, igual teñen que petar arriba e empezar a decir que empecen a defender unha mellor xestión eléctrica para as galegas e para os galegos. Entón, bueno, eu, por a miña parte, nada máis. Gracias, Marga. Partido Popular ten o último turno de intervención. Sí, este turno serían 2 minutos. Gracias, alcalde. Bueno, o máis importante de todos é que o que vamos a votar, coincidimos nos puntos que vamos a votar, eso é o máis importante. Despois están as polémicas suscitadas no propio debate. Recalcar varias cousiñas que se dixeron aquí.
Bueno, como vexo que a portavoz do BNG non se pode falar moito de Feijóo, voulle decir as palabras textuales de alguén pouco sospeitoso de ser do PP, senón que é diputado socialista, vale, que no Parlamento de Galicia, que se chama Martín Seco, sobre a tarifa galega eléctrica que propone o BNG. Comillas, un ejercicio de propaganda soberanista, una ensoñación nacionalista, que hacer creer a la gente que por ser gallega la tarifa será más baja. Eso es mentir. Esto lo dice el PSOE en el Parlamento de Galicia. Y sabes, estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo con el PSOE en esto. Entonces creo que ya queda suficientemente contestada a la tarifa eléctrica galega que propón o BNG, que é unha burda, unha mentira e irreal. Como a banca pública galega, son irrealidades, a ficción nacionalista. Pero despois, cando veñen as eleccións autonómicas, a xente fala. En Pollo tamén, máis de un 40%. Xa sabedes a quen votou. Entonces, bueno, imos ser un pouco honestos coa verdade. E despois, seguindo ser honestos coa verdade, volver a recalcar o señor portavoz socialista, que está bastante nervioso desde que saliu o tema da factura de antes, que ainda sigue agora, falamos da luz, pero el volve coa factura dos 43.000 euros que pagan así por... Bueno, saben eles como se pagan, decirlle que, efectivamente, o señor Felipe González non solamente privatizou Endesa, nesa época de privatizabas SEAT, Repsol e demais, tamén privatizou o goberno de Felipe González a compañía Endesa. Un lanzamento inicial en bolsa, cun lanzamento inicial, vostede di que foi mínimo, pero solamente o lanzamento inicial foi dun 18% a compañía. Esa xa de primeiras, non no 88. Entonces, creo que non hai que rirse da xente, dos veciños, nin da propia corporación, porque non vale a pena. Vai rematando. Entón, nada, non consumo máis tempo, alcalde. Moitas grazas. Gracias, Sergio. Ben, procedemos á votación nominal e despois de todo, aínda que o debate foi, eu creo que extenso, polo tanto, eu collín nota de que hai un acordo unánime da corporación, aínda a pesar do debate, que eu creo que é sempre interesante. Se vos parece, recollemos o acordo ou votamos nominalmente. Os portavoces se poden manifestar e... Nós estamos a favor, alcalde. Alcalde, estamos a favor tamén. Sí, vale. Todos a favor. Pois entón, recóllese como acordo unánime a proposta e continuamos co orden do día do pleno. Punto número 12 da orde do día, asunto 4935, expediente 2933-2021, moción do Partido Popular para impulsar a participación real de veciños e asociacións na xestión municipal. Moción elevada á consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2021, no que adoptase ditame, no que se dará lectura extractada. Pois ben, a Comisión Informativa de Cultura, Educación e Deportes por 4 votos a favor, 3 abstencións, 4 votos a favor do Partido Popular e do Grupo Mixto, ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno local a comprometerse coa participación real de veciños e asociacións na xestión municipal, facendo cumprir a normativa vixente e os acordos plenarios e axilizando a aprobación do novo regulamento de participación veciñal. Segundo, instar ao Goberno local a dar traslado do borrador do novo regulamento de participación veciñal á Corporación Municipal e aos colectivos veciñais para que poidan realizar achegas. Convocar unha reunión extraordinaria do Consello de Participación Veciñal conformado como figura recollido no regulamento vixente por un representante de cada colectivo veciñal e un de cada partido con representación nun prazo máximo de 2 meses na que o primeiro punto sexa o proxecto de regulamento. Terceiro, instar ao Goberno local, mentras que non se apruebe o novo regulamento de participación veciñal, a aplicar o regulamento vixente en teoría dende 1996 e, en particular, proceder a constituir e convocar o Consello de Participación Veciñal coa composición, a periodicidade e os asuntos a tratar regulamentarias.
Cuarto, instar ao Goberno local a fomentar a información e a participación reais e efectivas do tecido asociativo, en particular veciñal e parroquial, trasladando con antelación e de forma periódica as actividades previstas para cada parroquia, e no seu caso as de carácter xeral, solicitando as aportacións dos colectivos para a elaboración de orzamentos, ordenanzas fiscais, plan municipais, programas culturais e de festas, etc. Actualizando a axenda municipal na web e outros espazos online para informar e recibir as achegas de asociacións e veciños. E quinto, instar ao Goberno local, mentras non se aprobe o novo regulamento de participación veciñal, a involucrar e informar activamente ao tecido asociativo sobre os asuntos do seu interese, en particular facéndolles chegar aos colectivos incluídos no rexistro de asociacións directamente por email e outros medios as actas da Xunta de Goberno local, dos plenos da corporación e outros documentos de acceso libre, como os informes de gastos, plans municipais, proxectos normativos, orzamentos, reparto e bases de subvencións e outra información pública, especialmente a relativa ás materias recollidas no artigo 12º do vixente Regulamento de Participación Veciñal. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Abrimos o turno de intervencións. Sí, boa noite Boa noite a todos. Pois ben, hoxe traemos a Pleno Municipal unha iniciativa, outra máis, para darlle voz aos veciños e aos colectivos do noso concello, para darlles unha ferramenta para que poidan recibir información e para que poidan intervir nos asuntos do municipais. En definitiva, para que a participación dos veciños e do tecido asociativo de apoio, a transparencia e a rexeneración cheguen a este concello despois de 26 anos. Gustaríame, antes de nada, recalcar que estas medidas que propoñemos son as que nos trasladaron as asociacións veciñais que convocaron o PP exclusivamente para intentar sacar adiante esta iniciativa, esta proposta. Porque os veciños e as asociacións queren informarse do que pasa no concello, queren participar nas decisións e na vida municipal, pero se atopan cun goberno que as ignora, que non cumpre nin os acordos que firmaron no seu pacto de goberno logo de perder as eleccións, nin os acordos do pleno ata que non lles queda máis remedio que cumplirlo, nin sequera coas ordenanzas e regulamentos vixentes e aprobados por vostedes mesmos. E voulles poñer algúns exemplos. Cando firmaron o pacto dos tres alcaldes, a señora Silvia Díaz prometía que en 6 meses ia reactivar o Consello de Participación Veciñal, e van 2 anos e medio. Prometían tamén que nos presupostos ian participar os colectivos e despois de 2 anos e medio, insisto, non só non lles consultaron nada, nin siquiera os orzamentos, nin as subidas de impostos, nin os créditos, senón que as asociacións puideron coñecer o contido dos orzamentos e facer alegacións porque dende o Partido Popular nos reunimos con eles e lle fixemos chegar aos presupostos unha vez aprobados. Outro exemplo, aprobouse a petición dos colectivos de crear unha mesa de reconstrucción en maio do ano pasado que se ia reunir con eles, cos sectores productivos, para falar das axudas, dos proxectos que iba a establecerse no Concello para reactivar a economía, e despois dun ano e medio, pois non fixeron nada. Pois hai 1000 exemplos máis, dende que non contestan as preguntas e os escritos, dende que firman decretos prohibindo o acceso á información, que votaron en contra da retransmisión dos plenos, que nos negan información ao rexistro. En resumen, ao tripartito sobranlles os veciños e sobranlles os colectivos. Pero, dende o Partido Popular, como primeira forza do Concello, como os únicos que escoitamos os veciños e as asociacións, como os únicos que si estamos cumprindo o compromiso de traer a transparencia e a participación a este Concello, trasladamos as peticións expresas que nos fixeron os colectivos para que se comprometan á participación real de veciños e asociacións. E paso a explicar os puntos da moción. En primeiro lugar, instamos ao Concello
a que se comprometa coa participación real e efectiva das asociacións na xestión municipal, facendo cumprir a normativa vixente e os acordos plenarios e axilizando a aprobación do novo regulamento de participación veciñal. O segundo punto, dar traslado do borrador do regulamento tanto ao resto dos grupos como aos colectivos para facer aportacións. En este punto teño que aclarar, facer unha aclaración, que despois de presentarnos esta moción, dende o tripartito nos enviaron un documento xenérico que é o que proporciona a Federación de Municipios a todos os concellos de regulamento. Ademais, pedimos que se convoque as asociacións veciñais nun prazo máximo de 2 meses para trasladarlles o proxecto de regulamento e recoller as súas achegas. Ademais, mentres non se aprobe o regulamento, exiximos que se aplique o que está vixente e se convoque os colectivos. É fundamental, isto é fundamental, exiximos que se comprometan a informar e a involucrar as asociacións, especialmente as veciñais e as parroquiais, trasladándoles con antelación os asuntos e as actividades previstas para a súa parroquia e dándolles información e pedindo a súa opinión para orzamentos, ordenanzas, plans culturais, etc. Isto é máis ou menos, en teoría, o que se debería estar facendo dende hai 26 anos. Pero, mentres non se aprobe unha normativa, o que hai que facer é involucrar activamente os veciños e as asociacións. E que quere dicir activamente? Pois moi sinxelo. Pois darlle traslado das actas de goberno, das actas dos plenos, e non como nos dixo recentemente un representante dunha asociación. Non pode ser que cando nos pidamos información, o señor alcalde conteste nun pleno que está a disposición na web, que a busquen na web. Esa é a participación e a transparencia. Pedimos que se lle faga chegar unha información que é pública e que piden os colectivos. É algo tan sinxelo que se debería estar cumprindo, pois non é así. E, por tanto, nós temos claro que é algo que é unha cuestión de vontade. Non se trata de que sexa costoso, é que é unha cuestión de que non se quere facer. Gracias, Rocío. Seguimos o turno de intervención. Sí. Silvia. Avante Pollo xa anunciou na Comisión de Cultura onde se tratou esta moción o noso voto a favor, a pesar de que, esta moción pouco ou nada ven a aportar ao proceso, pero, agora entendo un pouco, en principio, era de alegrarnos que o partido da oposición tivera ese compromiso coa participación, coa transparencia, pero, xa se ve que nada máis que unha excusa para verter aquí agora mesmo unha serie de acusacións e de manipulacións da realidade, que, en algún caso, algunha insinuación bastante grave. Rocío, vou intentar explicarcho con claridade en que igual non vou a ser breve, vale? Ademais, é algo que xa o sabedes de sobra, porque se falou en numerosas ocasións. Vos sabedes que no ano 2015 faz sempre referencia a ese regulamento do Consello de Participación Veciñal do ano 96, pero ti sabes terías que saber de sobra que no ano 2015, coa Lei de Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas, introduciuse a obrigatoriedade de que as asociacións como persoas xurídicas que son se relacionaran obrigatoriamente, telemáticamente coa administración. Dende 2015 hubo varias moratorias, por así decirlo. A entrada en vigor quedou postergado ao ano 18, pero logo aí volveuse a dar un prazo outra vez de outros 2 anos ata outubro de 2020 para facer esas adaptacións necesarias para que as asociacións, entidades, colectivos cumpriran con esa obrigatoriedade de relacionarse electrónicamente coas administracións. Tampouco fai falta recordar que a partir de marzo de 2020 estivemos nunha situación de excepcionalidade. Estuveron suspendidos os órganos colexiados, etc., trámites de todo tipo. Pero, en fin, en novembro xa
en novembro do ano 2020 iniciouse o paso previo fundamental e necesario sine qua non se podía levar a cabo o tema do Consello de Participación Veciñal, que era o necesario proceso de actualización do rexistro municipal de asociacións. Absolutamente necesario porque a día de hoxe, e como decía, dende o ano 2020, estamos obrigados a relacionarnos telemáticamente nos coas entidades e as entidades con nos. A última renovación fora había máis de 10 anos e había que garantir pois, que todos os representantes das entidades pois, contaran coa identificación digital, certificados, etc., necesarios pois, para recibir avisos e notificacións oficiais do Concello. Sabedelo de sobra porque o tratamos en varias ocasións en xuntas de portavoces nos meses de maio, nos meses de xuño, que se iba a poñer en marcha todo o procedemento da elaboración do regulamento. En concreto, no mes de xuño deste ano, trasladouse vos que se estaba a trasladar a traballar nun texto que, como ti ben decías, sigue o marco da FEM, da Federación Española de Municipios e Provincias, aos que se lle fai as adaptacións necesarias para poder adaptalo a un municipio como o noso, e sabíades que nos vindeiros meses se vos iba a trasladar xa un borrador inicial de traballo aberto para que todos os grupos pudéramos aportar e chegar desa maneira ao maior consenso posible, que é desde o inicio a vontade que hai dende o Goberno en que esta elaboración do novo regulamento nazca froito do consenso. Na última xunta de portavoces, que foi o pasado mércores, xa se vos dou traslado a continuación desa xunta o borrador de traballo que ti facías referencia antes. En definitiva, unha vez máis, xa estamos máis que acostumados, é unha moción novamente oportunista do Partido Popular, é unha cuestión da que se leva falando. Sabedes perfectamente cales foron, ti falabas antes de que en 6 meses se poría en marcha, sodes perfectamente conscientes cales son os motivos da demora dos tempos, e os motivos non foron outros máis que permitir que as máis de 150 asociacións, colectivos, clubs de toda índole que hai agora mesmo no rexistro municipal, pois se lles permitira a cada unha coas súas problemáticas e cos seus ritmos propios, pois chegar a facer esa actualización e chegar a sumarse aos procedementos electrónicos. O que non tería absolutamente ningún sentido sería pretender tramitar un regulamento dun consello cando a maioría das asociacións non nin contaban en moitas, algunhas delas a día de hoxe ainda non contan con ese necesario certificado digital para ser convocados. Hai que decir, ademais, que dende os servicios municipais se fixe un traballo minucioso e un traballo en moitas ocasións individualizado, onde se estuvo asesorando un por un, resolvendo as dúbidas de todos os colectivos que se puxeron en contacto, para facilitar, porque o ánimo, como digo, era facilitar a incorporación e o acceso de todas as entidades, de todas as asociacións a sede electrónica, e, dai sabedes que houve incluso prazos extraordinarios e de todo tipo, porque a intención primeira e única era, sobre todo, pois non permitir que ninguén se quedara sin sumarse e quedara excluído por este motivo. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención. Sí, bueno, a verdad que dá gusto escoitar ao Partido Popular cando está na oposición. Son uns absolutos fenómenos. Cando están na oposición son a música celestial, logo cando gobernan fan exactamente o contrario. A mí o que me parece é que de mal gusto presentar unha moción cando saben que está salindo o borrador para deseñar o modelo de participación. Están perfectamente ao tanto do que se está facendo, se dou traslado en varias ocasións de que en breve recibirían o borrador, se anticipan, presentan unha moción, suelen facelo coas obras e demais. O que creo que deberían disimular un poquinho máis, porque
hai situacións na que é tan evidente e tan notorio que hasta resulta, pois non sei, resulta incluso violento. Nada que decir, é dicir, a todos os puntos estou completamente de acordo. Son fantásticos, vounos a votar a favor. Nada máis. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervención. Venega, Marga. Sí, grazas, alcalde. Bueno, a ver, nós non compartimos nin os argumentos e algúns exemplos concretos que fixo a voceira do Partido Popular. Creemos que, bueno, que non recollen o que debe de ser o espírito da transparencia e da transversalidade dentro das institucións, pero independentemente do argumental que tende máis a ser oportunista, sí que decir que, bueno, que todos os puntos que se recollen na moción para aprobación, sí que anuncio o voto a favor do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, vamos a apoiar o sentido da moción e, bueno, tamén estes puntos, bueno, pues que de alguna maneira recollen xenéricamente bueno, pues algo que o goberno xa está pondo en marcha, pero que evidentemente pues vamos a votarlo a favor. Nada máis. Gracias, Marga. Rematado este turno de intervención, abrimos o segundo turno. Voulles dicir unha cousa. Teñen mérito porque pleno tras pleno sempre din a mesma excusa sen ruborizarse e sen que se lles cae a cara de vergonza. É que xa o íamos facer e, ademais, dá igual do asunto que se trate. O novo pabellón, asfaltar un camiño, facer un reglamento municipal, contestar os escritos dos veciños ou reactivar o Consello de Participación Veciñal que leva parado dende o ano 2007. É que xa o íamos facer, pero nunca os vemos traballando ata que o Partido Popular presenta as mocións. Xa é mala suerte, Xa é mala suerte que sempre os collemos vendendo fume, pero nunca os collemos traballando. Esa é a realidade. E miren, voulles dicir unha cousa. Prensa, artículos de prensa. Maio 2019, prioridade, reactivar o Consello de Participación Veciñal. Xuño 2019, en 6 meses, reactivaremos o Consello de Participación Veciñal. Febreiro 2021, pero vou ir máis lonxe. 25 de febreiro do 2012. É dicir, xa pasaron 10 anos. Diario de Pontevedra. Silvia Díaz, concelleira de Cultura. Dentro de 15 días vamos dar os pasos necesarios para voltar a constituir o Consello de Participación Veciñal en Poio. Promete que en 15 días reuniríanse coas asociacións para volver a constituir o Consello de Participación Veciñal. E isto foi hai 10 anos e leva sin haber reunións dende 2007. Sabe con quen estaba vostede gobernando no ano 2012? Pois co señor alcalde, Luciano Sobral, con Xulio Barreiro, con Marga Caldas, con Chelo Besada, absolutamente todos os mesmos, menos un, a concelleira de Cultura. Entón, se levan vostedes incumplindo o que prometen 2 anos, 3 anos, 10, 26, quen lles ten a culpa? Ten a culpa o Partido Popular? É que é increíble, é increíble. Prometen transparencia, prometen participación, prometen regeneración, pero era todo mentira. E quen lles impediu convocar as asociacións? Ninguén. Quen lles impediu amosar os presupostos antes de aprobalos como se supoñía que ian facer? Ninguén. Quen lles impediu cumprir o regulamento de participación? Enviar as actas, a responder as preguntas? Ninguén. O tripartito, señores e señoras, é o maior fraude da historia de Poio. Esa é a realidade. Despois de 2 anos e medio de pacto dos 3 alcaldes, o único do que poden presumir é de subir impostos, endebedar os veciños e incumplir o voso programa electoral e o voso pacto de goberno. Esa é a realidade. Nada máis. Sí, moi importante. Insisto, o borrador do regulamento entregáronos xusto despois de que nós presentáramos esta moción. E se non presenta o PP, insisto, esta moción,
Aquí seguimos esperando e non hai máis. E todos o sabemos. Sábeno vostedes e sabémolo nós. Moitas grazas. Moitas gracias. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, xusto a última frase que acaba de decir Rocío, o borrador do regulamento entregáronolo xusto despois de que nos presentáramos a moción. E a moción presentouse xusto antes de que lle trasladáramos o borrador do regulamento. Eso é así, Rocío, e ten, a ver, falar de vergoña cando sistemáticamente o Partido Popular se dedica a presentar mocións cando xa saben que prácticamente ou se vai a iniciar a actuación ou prácticamente está realizada, eso sucede mes tras mes. Por eso que, bueno, é un pouco, chama un pouco a atención que sea precisamente o Partido Popular o que veña a falar de vergoña ou de fraude, porque eso sí que é un pouco unha estafa. Realmente sí que é unha estafa e ten bastante que ver coa mentira tamén as intervencións e a maneira de actuar e o modus operandi que ten o Partido Popular en todas as ocasións. Mire, vou a insistir, a única vontade é a de poder conformar un Consello de Participación Veciñal que teña todas as garantías e que teña, sobre todo, a maior representatividade. E, ademais, sin actuar cunha precipitación que poida provocar que haxa asociacións que aínda non están actualizadas e que poidan quedar excluídas principalmente por estas presas e esta precipitación. Sabedes que nos vindeiros días se vai abrir o prazo de consulta pública, eso acordámoslo na última xunta de portavoces tamén, é o trámite inicial previo á elaboración e a aprobación do regulamento e que será un trámite de consulta aberto para recoller todas as achegas e todas as aportacións tanto da cidadanía en xeral como dos colectivos e para poder valorar aquelas que teñan encaixe no texto do regulamento. Bueno, eu creo que temos que estar de acordo que do que se trata é que isto sea algo no que todos os grupos políticos deberíamos de estar de acordo e que é fomentar esa participación construtiva da cidadanía nos asuntos públicos. Hai varios cauces para isto, pero un dos cauces máis importantes é o do traballo a través dos movimentos asociativos. E, dende logo, tamén garantizar que non haxa unha manipulación partidista ou unha instrumentalización das asociacións, porque, bueno, como ben sabemos todos e como ben recollen os estatutos, a finalidade das asociacións é a defensa dos intereses xerais da veciñanza e aí é algo en que todos deberíamos de estar de acordo e sería o que todos deberíamos de promover. Ao respecto, e como o comentaches dúas veces na primeira intervención e máis na segunda, vexo que é necesario aclararlo, comentabas a necesidade de que se lle remita por correo electrónico a todas as asociacións registradas as actas dos plenos, os orzamentos, etc. Bueno, sabes perfectamente, no caso das actas, pois non, é un documento PDF bastante lixeiro, nos casos dos orzamentos sabes que é un volumen de documentación bastante elevado e sabes que está onde ten que estar, que é no portal de transparencia do Concello de Poio. Aí se colgan, ademais, puntualmente, sí, claro, para eso existe o portal de transparencia, Rocío, para que calquera persoa de libre acceso, sin necesitar certificado de ningún tipo, poida a golpe de clic entrar, lerse todas as actas que lle apeteza ler, buscar nas carpetiñas que están ordenadas cronolóxicamente e que ademais sabe que son actas que están aprobadas polo órgano correspondente. Para isto existe o portal de transparencia. Gracias, Silvia. Aí teñen toda a información disponible, aí están os orzamentos, de feito é a posibilidade de que teñan a posibilidade e os prazos para alegar, etc. Outro, pois non sei, non carece de toda a lógica no ano 2021 que vivimos. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí, a ver, eu creo que xa está todo explicado e dito. O problema non é que se
presenten as mocións cando se vai a facer, nadie che reprocha que presentes unha moción cando algo se vai a facer. O que reprochamos é que se presente unha moción cando algo xa está feito. Este proceso, para chegar a ese borrador, lévase traballando nel moito tempo, está informado, está correxido, está tratado, está falado, está redactado polos propios técnicos e se leva traballando neso moito tempo. Polo tanto, non se trata de que presentes unha moción de algo que se vai a facer. O problema é cando presentas de algo que está feito ou cando vai a salir a licitación. Para que algo salga a licitación hai un traballo previo brutal de moito tempo, de moitos meses, e ti presentas unha moción antes de que se licite para que pareza que se licita porque ti presentas unha moción. É, bueno, un pouco esta política de corto recorrido e demais. Logo tamén se trata de dar participación a todos os colectivos, de dar participación aos 150 colectivos máis ou menos que temos no noso concello. Non só aqueles colectivos creados polo Partido Popular, sino se trata de que sexa unha participación de todo o tecido e de todos os veciños. E logo a transparencia tamén se demostra desde a propia acción que facedes vos. É dicir, para ser transparentes hai que non mentir, para ser transparentes hai que non manipular, para ser transparentes non se poden ter portales de información baixo unha imaxe, unha apariencia de neutralidade manexados polo Partido Popular, tes grupos de Facebook ou portales de Facebook manipulados polo Partido Popular e cando alguén discrepa o botamos fora. É dicir, o que a transparencia se exercita e se exercita tamén nas accións que vos levades a cabo. Non se lle pide só aos terceiros. Dicir, non é ter consellos pos demais e logo cando o facedes vos non ter ninguna absoluta transparencia, ter un completo sectarismo, enganar, manipular, generar información errónea simplemente para degradar a oposición, para degradar aos rivales políticos. Bueno, pues a transparencia tamén se demostra en primeira persona, non? Eu creo que o documento no que se está traballando é moi ambicioso, eu creo que é moi amplo, vai a dar un moito campo de participación a todos os colectivos e creo que vai a quedar un documento interesante e completo, que sen dúbida vai dar unha enorme capacidade de participación e de interactuación para interactuar co propio Concello. E, polo tanto, esperemos que se aprobe na maior brevedade. Habrá un tempo para que os propios colectivos presenten alegacións e propostas. É cuestión de tempo. É cuestión de tempo. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervención. Benega, Marga, Caldas. Sí, alcalde, moi brevemente, pois nada, reiterarnos en que o BNG vai a votar a favor da moción e, bueno, eu creo que o Partido Popular está solicitando unha serie de puntos que por outra banda o Goberno vai a levar a cabo. Entonces, bueno, creo que claramente hai unha unanimidade de acción e temos pouco máis que engadir, simplemente se le trasladamos a vocea ao Partido Popular que vamos a votar a favor desta moción. Gracias. Gracias, Marga. Rematado este turno, o Partido Popular, ponente da moción, ten 2 minutos para a exposición final. Sí, gracias, alcalde. Nada, queda claro que a transparencia e a participación son a cuestión de vontade política e a este Concello faltalle. Como levan demostrando 26 anos. Quero, eso sí, agradecer e felicitar os colectivos e as asociacións porque se esta iniciativa sae adiante é porque conseguimos trasladar o que levan pedindo e demandando os veciños e as asociacións despois de anos de incumprimentos e de mentiras de algúns que levan 26 anos e lle sobran, insisto, os veciños e os colectivos e outros que viñan a rexenerar a política municipal e incumpriron todo o que prometeron. Porque a maior mentira desta política municipal neste pacto de goberno foron as súas promesas de cambio e rexeneración. Concelleira,
Dende o PP de Poio seguimos sendo, insisto, a voz dos veciños e dos colectivos, que respondemos ás súas demandas e aos problemas reais que teñen, que somos os únicos que nos reunimos para falar con eles, que lle trasladamos os orzamentos, as ordenanzas, as subvencións. Esa é a realidade. O noso compromiso, como figuraba no programa electoral que apoiaron maioritariamente os veciños de Poio, seguirá sendo rematar co oscurantismo, o sectarismo e a mala política no Concello de Poio. Moitas grazas. É todo. Moitas gracias. Bueno, eu entendo que hai unha aprobación maioritaria a pesar de todo. E eu, sin querer ser parte interesada neste tema, é curioso que cando se escoitan cousas, pois un ao mellor tamén teria que dicir algo. Nos, este alcaldía, este goberno non lle nega información a ninguén. Creo que a transparencia se recolle nese portal. Eu creo que se estamos avanzando na vida digital, cousa que eu non é que acepte, pero que lógica ten que teñamos un portal onde os ciudadanos poden consultar todo, que esteamos mandando papel. É dicir, que creo que hai cousas que son contradictorias en sí mismas, non? Dito isto, en calquera caso, a diferencia está cos que levamos 26 anos, e algúns máis tamén, porque, por tanto, temos memoria, e algúns máis de 46 anos, hai moita diferencia. Pois, por exemplo, que deste Concello non se lle nega ningún tipo de información, e ustedes saben ben, como partido de oposición, da que piden, cousa que antes había que facer bastante máis ruído para que se puder ter información. Firmou un decreto. Bueno, dito isto, denegándonos o acceso a información. Sigo insistindo. Alcalde, que firmou un decreto para denegarnos a información, home. É o único alcalde no Concello que firmou un decreto para denegarnos a información. Eso non é verdade. En calquera caso, as cousas están aí, están por escrito. Si quere o decreto lle buscamos e lle entregamos. No, pode entregar porque o decreto fremeu. Faltaría máis, señor Ángel. De momento ainda sei o que leo e sei a motivación. E usted tamén o sabe. O mellor que non ten que ler é vostede. Bueno, creo que entende que está aprobado por unanimidade. E repito, léase ben o decreto e o mellor é usted o que o ten que ler. Forma parte da historia de Poio, un decreto para denegarnos a información. Queda aprobada por unanimidade o acordo, a moción, continuamos o orden do día e gracias por o debate. Continuamos. Gracias, alcalde. O seguinte punto na orde do día, punto número 13, correspóndese con mocións urxentes. Sí, mocións urxentes. Non se producen. Continuamos. Punto número 14 da orde do día, Secretaría de Estado de Execución, acordos precedentes. Punto 4916, expediente 1404-2021, modificación de crédito 39-2021, suplemento de crédito. Elevada definitiva a aprobación inicial plenaria por ter transcorrido o prazo de exposición ao público sen que se presentara reclamación ningunha, publicouse anuncio de aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia 193 de 6 de outubro e publicándose no portal de transparencia do Concello de Poio, apartado 312, modificacións orzamentarias. Asunto 4917, expediente 1403-2021, modificación de crédito 38-2021, crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Elevada a definitiva a aprobación inicial plenaria por ter transcorrido o prazo de exposición ao público sen que se presentara reclamación ningunha, publicouse anuncio de aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia número 193 de 6 de outubro, publicándose no portal de transparencia do Concello de Poio, apartado 312, modificacións orzamentarias. Intervención, expediente 1943-2021, recoñecemento extrajudicial de créditos 2-2021, unións de certificación do acordo ao expediente. Punto 4921, intervención, expediente 2254-2021, modificación 41-2021, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións.
Uniuse certificación do acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia 194 de 7 de outubro de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello no BOP, e a día de hoxe aínda está en fase de exposición pública. Asunto 4922, intervención expediente 2106-2021, terceira modificación do anexo de subvencións nominativas Orzamento 2021. Uniuse certificación do acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia número 194 de 7 de outubro de 2021 e no tabuleiro de anuncios do Concello, e a día de hoxe aínda está en fase de exposición pública. E asunto 4923, expediente 2615-2021, moción do Partido Popular para un reparto equitativo e xusto dos fondos europeos Next Generation entre todos os concellos independentes da súa poboación. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse aos gobernos central e autonómico. Gracias, alcalde. Gracias, Paula. Punto número 15, Secretaría e resolucións de alcaldía, período comprendido do 21 de setembro de 2021 ao 20 de outubro de 2021. Pasamos ao punto de redos e preguntas. Sí, outra vez. Vamos a ver, teño unha pregunta dirixida a... era dirixida a concelleira de Obras, como non está, pois alcalde. Ou, bueno, se me quere contestar outra persona, pero o alcalde, va. Trátase esta pregunta sobre unha factura deste mes de xullo para a restauración e saneamento de pasamanos na praia Fonte Maior en Raxó por un importe de 8.622,70 euros. Parécenos un importe elevado por pintar unha baranda que, por certo, na actualidade, a día de hoxe, exactamente hoxe, está oxidada xa en moitos dos tramos. Non sei se se ve como está. Non se ve moi ben. Aquí xa se ve que está roto por... e oxidado. Bueno. Entón, queremos saber quen axudicou esta actuación, quen controlou a execución e se pediron algún presuposto para comparar precios. Moi ben, contestarase, eu creo que é unha pregunta que procede a contestación por escrito. Vale. Segunda pregunta. Sí, vamos a ver, nesta ocasión vamos a facer unha pregunta relativa a unha factura do mes de agosto para o peche completo da pista polideportiva da Reiboa, para que nos fagamos a idea do que se trata esta. Vale. Neste pleno veñen de aprobar co voto en contra do PP, co voto de calidade do alcalde, unha modificación de crédito para pagar esta factura que, como dicía o noso portavoz, conta co reparo do Departamento de Intervención por varios motivos. Entre outros, é fundamental superar o límite permitido na Lei de Contratos do Sector Público, é dicir, tiña que ter sido obxecto de licitación, pero asinouse a dedo. Unha factura de 49.265 euros que, despois dun informe emitido por o enxeñeiro técnico municipal, axústase a 5.000 euros, resultando unha cantidade final de 43.210 euros, que sigue sendo unha cantidade que debería estar suxeita a algún tipo de licitación.
Cal é a pregunta, por favor? Ademais da mala praxe administrativa, o técnico explica que o tempo non está cuantificado, o tempo de traballo non é por interrompir, pero é un debate que se dou... Si, alcalde, xa está preguntando. É un debate que se dou no punto anterior, co cual entendo que ten que haber unha pregunta, se é que hai. Por favor, cal é a pregunta? Si, quen solicitou e adxudicou esta actuación e se pediron presupostos previos ou os distintos presupostos, vamos. De acordo. Máis preguntas? Non, dúas son por pleno. Algo máis? Non me vai contestar ninguén. Si, se contestou por escrito no pleno ese tema e se contestará se é necesario contestar de novo a pregunta que estás facendo, evidentemente. Si, quero que se conteste. Bien. Por escrito, vale. A pregunta exacta, Rocío, que cale, quen contratou esa obra? Sí. Eu así o recollín. Se pediron distintos presupostos. Exactamente. Moi ben. Teño outra pregunta para a concelleira de Deportes. O tema é que hai uns días vimos como o goberno deu orde para cortar os piñeiros no Monte Baldío, na parroquia de Raxón. Ante o estupor dos veciños que pediron explicacións ante unha tala realizada sen aviso e sen consenso coa veciñanza, por iso traemos aquí este asunto. Como é sabido, este monte ata hoxe foi levado de xeito consensuado entre o Concello e os veciños sen que existira ningún problema. A pregunta é que hacia a concelleira de Deportes, que aparentemente quen tomou a decisión, queríamos saber o motivo de cortar os piñeiros, canto cobraron por esa tala, ou se pagaron algo por cortar, se consensuou cos veciños ou cos colectivos da parroquia, e no caso de ter ingresados cartos, en que pensan invertilos. E tamén se os portavoces de PSOE e Avante están de acordo con esta medida. Recolle eso. Ben, non sei se neste caso a pregunta vai dirixida á Concelleira de Deportes, se quere contestar, se non se pode contestar por escrito, que é o que recolle o reglamento. Sí, alcalde, simplemente, a pregunta decir que, hoxe mesmo se enviou todo o argumentario, mañán poderá estar en todos os medios escritos. Ese mesmo argumentario tamén se lle vai a remitir ao Partido Popular, no mesmo se argumenta e se explica todas as accións que se levaron a cabo dentro do Concello, a motivación das mesmas e aparte, a mí tamén me gustaría achegarlle ao Partido Popular, xunto con toda esa motivación, tamén todos os informes técnicos. Eu creo que xa con iso vai a quedar perfectamente fundamentado, tratado e argumentado. E nada, simplemente facer esa reseña que se lle remitirá a voceira do Partido Popular. Grazas. É unha pena desaproveitar a oportunidade de poder trasladarlo personalmente ás veciñas e aos veciños. Depois, a través pero é a súa decisión, de acordo? Transparencia e participación. A cuarta pregunta é dirixida ao concelleiro de Medio Ambiente e Persoal. Pepe Luís. Voltamos a preguntar, neste caso, sobre o conflito xerado polos socorristas. Queremos saber se é certo que o Concello se comprometera a pagar máis do que recibiron nas súas nóminas e se por reclamar os seus dereitos están sendo intimidados con reclamacións de outros anos dirixidas a algún socorrista en concreto. E, por último, se estiveron traballando sen desfibrilador ata o mes de agosto
con algún material proporcionado polo Concello que, segundo as súas declaracións, estaba caducado. Que son 3 preguntas. Podes empezar por a primeira, por favor? Sí. Se é certo que o Concello se comprometera a pagar máis do que recibiron os socorristas nas súas nóminas. Se están sendo intimidados, como están afirmando, e se estiveron traballando sen desfibrilador ata o mes de agosto e con algún material caducado. A ver, vamos a ver, os salarios dos traballadores en calquer tipo de administración, sea a administración local ou sea a administración autonómica ou estatal, en calquer administración, os salarios están reglados. Están reglados en base a unhas RPTs, que aquí, neste Concello, aprobamos non hai moito, e que é onde están reguladas as funcións de cada traballador e o que vai a cobrar por esas funcións. Aquí non é como en esa privada, que se dice ti vas a cobrar tanto, ti porque vas a traballar máis horas vas a cobrar tanto, ti por estar, tal. Non. El se traballa non por a titulación que teña, sino por o puesto que teña en a administración. E iso é así, e está regulado. Non hai máis ni hai menos. En ningún momento se intimidou a ninguén desde aquí, desde este Concello, é imposible. Nin se lle vai a prometer que van a cobrar máis ou van a cobrar máis. Reitérome no que dixen. Eso está regulado. E eu desconozco, eu nunca tuve ninguna conversa con ningún traballador do que vai a cobrar, lógicamente, non son eu quen para decidir eso, nin para dicilo. Desconozco, como dixo en algún escrito algún desos traballadores que traballou no servicio de socorrismo nas playas deste Concello, a conversa que pudo ter con outro traballador do Concello. Eu desconozco, eu non estaba, non sei que pudo pasar aí, nin si quen lle dixo un, nin que dixo outro. Desde logo, intimidación non creo que houbera, pero non podo poñer a mano no fogo, non estaba. E, con se refere a terceira pregunta, é verdade que o desfibrilador estuvo, digamos, tuvo unha avería, pero que se arreglou o máis rápido posible. Eso sou consciente de que pasou eso, sí. Pero non tuve noticia por socorrista, tuve noticia por o encargado do socorrista, un traballador deste Concello, que é o que se encarga de trasladarme aos requerimentos que teñen eses traballadores ou calquer outro traballador. Eu non sei se isto con este texto as 3 preguntas, pero a miña intención era esa. Ten coñecemento de que traballaron con algún material caducado? Non, non teño coñecemento. Eso non sei que non teño coñecemento. É o que podo decir que hai un encargado que valga a redundancia, se encarga de comprobar todo o material a principio de cada curso, digamos, de cada curso de BRAN, cando empezan a traballar estos traballadores. Sen desfibrilador estiveron ata o mes de agosto e comenzaron no mes de xuño. Non, eu teño coñecemento de que estiveron uns días, non que estiveron hasta o mes de agosto. Estiveron ese desfibrilador. Son as declaracións dos socorristas, por eso pregunto. Se levou para solucionar ese problema, solucionou e se devolveu ao seu sitio. De todas formas, eu non teño problemas en seguir contestando a todas as preguntas, pero xa está. Sí. Sí, únicamente decir que quedou sen contestar a conselleira de Participación Veciñal e o conselleiro portavoz do PSOE se estaban de acordo coa medida que levou a cabo da tala de Montebaldío. Hola, Rocío. Sí, se me escoita? Sí, perfecto. A ver, evidentemente non é unha xestión que me competa, non abordamos ningún dos concelleiros do Partido Socialista. É evidente que cando se genera este problema porque algo non se fixo ben, é evidente que generou un ruído
que non é recomendable e que se tiña que haber feito de maneira consensuada para que todos estuveran cómodos coa intervención que se fixo. Ese é o posicionamento. Eu tuve en varias reunións tamén coa Asociación Cultural e Deportiva de Raxó e o que lle transmitín, é dicir, bueno, pois, cando unha actuación municipal genera esta controversia, é evidente pois, que algo non se fixo ben. Ese é o noso posicionamento. É o que teño que decir como grupo socialista e como responsable municipal. E o modo en que se levou a cabo? Vamos a ver, iba a responder eu, non sei quen ten a palabra, porque no turno de rogos e preguntas, a verdade, o regulamento salta un pouco polo aire. Sí, pero bueno, con resposta á pregunta, dende a Consellería de Participación Veciñal e Transparencia, os colectivos que fixeron consultas de información ao respecto desta actuación en Montevoldío, se lle trasladou toda a documentación que obraba no expediente, e dende como portavoz de Avante Poio, efectivamente, esa actuación levouse a cabo por parte de áreas de departamentos de goberno que non son ningunha das que a representante de Avante Poio ten, polo tanto, pois non sei se dende a Consellería de Deportes, Medio Ambiente ou transversalmente dende as dúas consellerías pois se chegou a concluir a necesidade desta actuación ou non. En todo caso, como decía antes Gregorio, efectivamente, cando se ten suscitado tanta controversia acerca da tala de Montevaldío, pois é que o procedimento non foi o mellor dos posibles. Pouco máis. Está de acordo coa execución? Rocío, acabo de contestarche. Podes, por favor, formular a pregunta, que eu xa non sei cal é a pregunta que formulaches. Formulache unha pregunta ao principio onde se che dixo... Se está de acordo coa medida? Non, podemos respetar os turnos de palabra. Sí? Me preguntas cal é a pregunta que che formulo. A pregunta é se está de acordo con esta medida e con como se levou a cabo. Esa é a pregunta. Xa che respondín, Rocío. Vale, pues moi ben. Como Conselleira de Participación Ciudadana, moi ben. Efectivamente, e portavoz de Avante Poio. Gracias. Bueno, rematado o turno de rogos e preguntas. Paula, creo que rematamos o pleno. Moitísimas gracias a todos por a vosa participación. Boa noite e mañán continuamos. Moitas gracias. Boa noite.